Encendo? Está. Está ok? Sí. Moi ben. Moi bons días e benvidos ao pleno ordinario do mes de setembro. Vamos dar comenzo ao mesmo. O punto 1 é a aprobación, se procede, da acta número 13 do 2023 da sesión ordinaria celebrada o día 25 de agosto de 2023. Algúna intervención na mesma? Sobre a mesma? Entón pasamos a votalo. Votamos. Perdón. Votamos. Anxo, faltame. Agora xa está. Estamos xa, 20, que Begoña hoxe non está. Votos emitidos 20, si 20, polo tanto, apróbase por unanimidade e pasamos ao punto 2. O punto 2 é o expediente de decretos da alcaldía dar conta ao pleno. Ten o señor secretario a palabra. A ver, espera un momentiño que guarde a votación. Punto 2, dar conta dos decretos. Ten a palabra o señor secretario. Bos días a todos. O señor alcalde presidente dá conta das resoluciones que dictou dende a data da anterior convocatoria da sesión plenaria, o sea, desde o decreto número 734 hasta o decreto 816, data en a que se convocou a vigente sesión plenaria. Quedan enterados, teñen copia e se non poden obterla. Moitas gracias, señor secretario. O punto 3 é relación de facturas ao pleno recoñecemento extrajudicial de crédito do 2023. Desde isto damos a explicación. Ten a palabra o portavoz, Avelino Souto. Bos días a todos. Como saben, pois este é un expediente de facturas, neste caso pois de luz e gas, que xa teñen pois vido noutra ocasión, e que se traen este pleno para recoñecer a obriga e para facer pois o pago das mesmas por un importe de 88.445 euros e, como digo, pois hoxe recoñecemos aquí a obriga do servicio prestado, según revisaron os técnicos, e procédese á súa aprobación para que sexan pagadas. Moitas gracias. Alguna intervención? Paco Vilariño ten a palabra. Bueno, bos días. Cando Avelino fala poucos segundos, xa demostra que evidentemente están facendo algo mal, non? Unha vez máis, pois nada, vimos un importe importantísimo de recoñecemento, o que supón unha auténtica ilegalidade. É un pleno máis, como fixen o anterior, volvolle preguntar a Avelino, xa que lle quedou tempo de sobra para poder contestar se o que están facendo é legal ou ilegal. Levan 4 anos do anterior mandato facendo isto e estes meses do actual mandato exactamente igual. Isto é ilegal porque, desde logo, vostedes o que están facendo é un gasto cunha falta absoluta de fiscalización do mesmo, de falta de control e, desde logo, de igualdade de oportunidades. Por lo tanto, están nunha dinámica millonaria de facer un recoñecemento dun gasto que, desde logo, non está fiscalizado e, polo tanto, é ilegal e, por iso, teñen que traer aquí e que amosa que, desde logo, a súa xestión non é nefasta, non? Porque ser incapaces, en máis de 4 anos, de non sacar un concurso deste tipo, pois xa di o que vostedes lles interesa e o que non, e, desde logo, a súa incapacidade o que lles sai moi caro aos veciños de Lalín, non? Entón, bueno, eu lembro-me cando gobernábamos nós que se traíamos aquí 1.000 euros por esta vía xa era un drama e vostedes teñen feito o ridículo de erguerse aquí, incluso do pleno, e resulta que agora, con gastos millonarios, como vostedes fan, cos cartos de todas e todos os lalinenses, pois nin, vamos, interveñen 10 segundos como se fora o máis normal do mundo, non? Por lo tanto, non imos votar en contra. Moitas gracias, Paco. Turno para o PSOE. Que han lledo a palabra.
Alba Forno ten a palabra. Bueno, bo día a todos e a todas. Estamos unha vez máis, como soen decir vostedes, ante un dos expedientes que veñen unha vez detrás de outra a cada pleno. A explicación deste expediente, por certo, foi pírrica, ou ni explicación foi, a verdade. Levamos así máis de 4 anos, neste caso son facturas que teñen que ver con suministros, pero ben podían ser de calquera outra índole, como nos teñen acostumados. Estamos, eu creo que cansos de repetir o mesmo, eu ás veces síntome repetitiva, pero creo que este é o sitio onde temos que falar destas cousas e non podemos deixalo pasar. Temos que pedir unha vez máis que corrixan de unha vez por todas esta situación, porque isto pasa de castaño a escuro. Non é normal que levemos no que vai de ano gastados de xeito irregular preto de 1,5 millón de euros, e como ben se indica nos informes dos expedientes, que aparte de formular o reparo, advírtenlle da necesidade de que se corrixa a situación e que se tramiten polos trámites axeitados. Dende logo, non podemos votar a favor deste xeito de facer, que, por outra banda, denota que de bons xestores teñen pouco cando seguimos así máis de 4 anos despois da súa entrada no goberno. Remato. Moitas gracias. Turno para compromiso. Teresa Varela ten a palabra. Bueno, bos días a todos e a todas. Nada, reiteramos os argumentos que vimos facendo durante estes 4 anos de que este contrato tiña que estar sacado. No pleno anterior mezclamos o suministro do gas co suministro da luz. E o único que teñen que ver é que hai unhas facturas, como é a casa consistorial, que sí que veñen na mesma factura ao gas e á luz. Eu en ningún momento dixen de adherirse a FEN no contrato do gas, que era o que pretendíades facer ver no pleno anterior. Eu dixen adherirse a FEN no contrato da luz, que tiña un precio fixado e fai 4 anos desa adhesión. E se volvemos a ver a hemeroteca, veremos como no derradeiro pleno do mandato anterior o alcalde foi o que dixo que sí que estaba desvalorando adherirse a FEN 4 anos tarde. E aí está a miña exposición nese pleno rebatiíndolle que chegaba 4 anos tarde. Entonces non se pode mesturar dous suministros distintos, nin se poden mesturar argumentos, porque eu sempre pido coherencia. Non se pode votar 4 anos largos para sacar un contrato na que o consumo é tan grande, porque aquí veñen unhas facturas reparadas por 88.000 euros, co cual é un dos gastos máis importantes o do suministro enerxético nos custes que fai fronte esta casa consistorial, porque hai moitos. Entonces, vos o que queredes é enmascarar a vosa incompetencia política, primeiro, engañando a xente que isto xa viña dentro das luminarias que se cambiaron. Non. Eu enchime de repetir o argumento de que non, que son cousas independentes. Por un lado estaba o cambio das iluminarias a LED e por outro lado estaba o contrato de suministro. Son cousas distintas. Entonces vos intentastes facer unha política de ventilador para confundir a opinión dos nosos veciños, pero non, ese argumento, como non vos lo compraban, despois mezclabades suministros, tampouco pode ser, nin adhesións a un contrato ou a outro. Entonces, sexamos coherentes. E hoxe traelo aquí dicíndonos que é algo normal. A ver, un concello que funcione non vai dar tido todo contratado, eso estamos de acordo. Eu díxeno sempre, pero o que pasa é que non podedes votar 4 anos para sacar un contrato. Unha cousa é que veñan unhas facturas reparadas durante X tempo, pois 3, 4, 5 meses é que se saque o contrato. Non como isto que veñen facturas reparadas de forma reiterada e levades 4 anos para sacar un contrato. Falamos de cousas distintas. Entonces, sí que non podemos facer un enriquecemento injusto da administración, por eso ten que vir aquí, pero non engañedes dicindo que é algo normal. Non, levan 4 anos para sacar un contrato. Grazas. Avelino, casi respondo eu, para non... Por moito que o repitades, non tedes absolutamente razón. E vou vos explicar, é a última vez que o explico, hasta que o saquemos. Porque é que non quero nin perder un minuto con isto, porque parece mentira, que eu creo que o expliquei ben, e vexo que non entendestedes nada. Non é que non entenderades nada, non queredes entendelo. A ver,
Si algo presumimos de xestión é de aforro enerxético. Que ocorre? Estamos precisamente nun impasse de un proceso que queremos culminar, que se vai culminar durante o ano 24. É dicir, que mentre non se culmine, van vir estas facturas reparadas. E a partir de aí non virá ningunha máis. E sabedes por qué? Porque é un proceso complicadísimo que, de momento, vamos a ser pioneiros. Que o saiba en Galicia, creo que non o ten ninguén, de momento. Entón, nós levamos máis dun ano traballando nun pliego de condicións que está ultimado e que vai salir probablemente no que queda de ano, porque estamos vendo os últimos, digamos, flecos con intervención, tamén hai que velo con secretaría e tamén hai que velo para mirar a nivel económico como é mellor para o Concello de Lalín, non para o Goberno, sino para o Concello de Lalín. Cando salga ese proxecto, cando salga ese concurso, vanse acabar os contratos de alumeado, vanse acabar os contratos de suministro de enerxía eléctrica a todos os edificios municipais, a todos, non a casi todos, a todos, hasta os centros sociais do rural, que son 50%. Por certo, seguro que ningún de vos imaginades, porque eu tampouco mo imaginaba, que teñemos tantos suministros de luz no Concello de Lalín. Entón, vai todo nun paquete. Os ascensores, que é un contrato. O mantemento do que son os extintores, que é outro contrato. O mantemento da casa consistorial e de todos os edificios, auditorio, colexios, Lalín Arena, Concello, etc., que outros 3 contratos. E logo vai, por último, o contrato tamén do gas. Vai todo nun paquete. Por lo tanto, eu espero que probablemente eu non vou poñer de prazo o que conto, que será máis ou menos a primavera do ano que ven. Eu vou poñer de prazo todo o ano 24. É dicir, daqui a decembro. E todo o ano 24 vamos ter contratado o alumeado público para 12 anos e os edificios con todo, absolutamente con todo, os pormenores que fan falta para 20 anos. Por que o vamos a sacar a 20 anos? Porque vamos a propoñerlle á empresa Cocolla facer un macro parque de fotovoltaica nos edificios municipais para poder poñer placas e con iso considerar un aforro de enerxía. Ahora mesmo estamos valorando o aforro enerxético que están cifrando os estudos, que nunca é a realidade, pero os estudos, en un aforro con respecto ao que temos agora, primeiro, un funcionamento integral e impecable. Cando se funde unha luz, 24 horas para cambiala, en calquera edificio municipal. E así con todo. E ese funcionamento, como mínimo, imos a forrar do orden de 400.000 euros, poñendo placas solares. Bueno, poñendo placas solares e optimizando a xestión, porque non é o mesmo atender un edificio que atender 100 edificios. Por lo tanto, Lalín, cando acabemos de contratar todo o que son edificios municipais, todo, absolutamente todo, nese momento seremos o primeiro concello de Galicia e dos primeiriños de España en ter todo o que ten que ver con enerxía e con instalacións, o mantemento das instalacións municipais, todo xestionado con un contrato perfectamente diligenciado, con un plazo importante, e vamos a arreglar o problema ás corporacións dos próximos 20 anos. Como mínimo. O do alumbrado, 12 anos. Por tanto, que nos queráis acusar, e a mí pareceme tan injusto, que nos queráis acusar de xusto do que estamos facendo ben, que, home, eu entendo que a oposición tedes unha labor de non nos dar as cousas por ben feitas ao goberno. Eu entendo. O mellor, se eu estuvera na oposición, pois podría ser en moitas cousas parecido ao que din vostedes. Pero o que xa seguro é que nós vamos a ser vanguardia precisamente nesta materia. A partir de aí acabaránse os reparos en calquer edificio municipal, en calquer suministro municipal, acabaránse os reparos das eléctricas, acabaránse os reparos das telefónicas e acabaránse os reparos do gas. Para sempre, porque despois é cuestión de manter ese contrato vivo, pero é que facer un contrato todos os anos é un rollo, facelo para moitos anos
é máis doado e, sobre todo, é moito máis, estamos falando de eficiencia enerxética, estamos falando que entre o alumeado e máis os edificios de aforrar mínimo 1 millón de euros anual. É unha pasta moi importante que vai se poder dedicar a outras cousas. E iso gracias precisamente á xestión, xusto o contrario do que nos están acusando vostedes. Así que eu non lles pido que non lo den por ben feito, pero podolle adiantar que o pliego está ultimado. O único que falta son pequenos flecos, o resto está todo feito. E como lle digo, entre que o sacamos, entre que ten que informar a Xunta, tennos que informar un departamento da Xunta, entre que o sacamos e unha cousa e outra, eu creo que ao mellor no Brao debería estar funcionando, no Brao que ven. Pero vamos a poñer de prazo todo o 24. É dicir, que daqui a finales do 24 virán facturas de enerxía eléctrica, de gas e de teléfono a reparar, a convalidar. E logo, algunhas de teléfono xa non van vir porque saben que o do padroado que o metemos todo no Concello, que é como debía ser. E, por tanto, iso foi algo que non se fixa hasta agora, pero todo o que viña a reparar, que era o teléfono do conservatorio e máis a enerxía do conservatorio, agora vai todo co paquete do Concello. Por lo tanto, as de Telefónica, creo que a principio do ano que ven, vai no orzamento do ano que ven, xa iso vai ir co contrato que temos de Telefónica do Concello, porque era unha cousa esperpéntica que o auditorio, que é un edificio máis municipal, tuvera que pagalo con cargo á conta do patronato, e que o padroado tuvera que sacar a súa vez unha licitación de teléfonos. E encima, pois, bueno, o teléfono que temos no Concello, pois, son concursos e que están funcionando ben. Así que, daqui a que este adxudicado, van vir esas reparacións. E eu non volverei dar esta explicación, porque simplemente poderemos poñer unha grabación. Claro que levo máis, pero xa lle digo que é a explicación que vou dar ás facturas reparadas daqui a que estea. Pero como levo 4 anos o pliego empezámoslo a facer hai menos dun ano. Estamos aforrando máis de 500.000 euros no alumbrado público, Eu considero que nos tedes que dar as gracias. Políticamente non, pero das outras sí. Ben, intervencións? Ou votamos? O que queirades. Paco? Alba? Teresa? Nada, agradecerlle as súas explicacións, porque usted mismo puxo encima da mesa os cartos que están despilfarrando. Falounos dunhas cuantías desorbitadas, 400.000 euros de aforro que pasaron a ser 1 millón anuais, co cual eu creo que este prego tería que ter prioridade. Acaba de dicilo e reconocelo vostede. Fálanos que no ano 2024 que vai a estar cos recursos dun contrato desa entidade, deberían ter a experiencia xa, por exemplo, do SAF, con todos os recursos, co cual volveremos a estar este mandato sin o contrato da luz. Entón, se nos falan de un aforro tan cuantioso, deberían dar prioridade a ese contrato. Volven mascarar, mezclándonos todos os contratos que sacaron, volve querer ocultar a súa incompetencia política de non ter sacado este contrato, dicíndonos que aforran moito nas luminarias. Non mesturen nin contratos nin argumentos, porque non logran confundir a ninguén. Xa non lle compra a nadie ese argumento. Fálanos de moitísimos contratos que van sacar que non teñen nada que ver cas facturas que veñen aquí reparadas. Co cual, usted volve poñer en práctica a súa política do ventilador para ocultar a súa incompetencia. É dicir, o que sí que nos quedou clarísimo é o aforro que se vai a facer. Pois levamos nada máis e nada menos que 5 anos despilfarrando 5 millóns de euros, porque usted dinos que aforramos 1 millón de euros anuais, multiplique polos 5 anos, xa nos dá o despilfarro desorbitado que teñen. Despois, usted dinos que si está na oposición, que non lo iba a dar por ben feito, usted estuvo na oposición, pídolle que volva ver algún pleno daquela época, cando viñan as facturas reparadas, os seus argumentos
e a práctica de levantarse nas votacións e todo o circo que facían. Entonces, de vez en cando está ben retrotraer a vista atrás e para non errar e para aplicar coherencia nas argumentacións. Grazas. Mire, Teresa, eu creo que non é vostede coherente nas súas afirmacións, porque parece mentira que queira facer do torto dereito. Levo-lle dito 200.000 veces desde que estou sentado neste sitio que o que é medible non é opinable. Mire, non hai ningún concello que fixera o que nós estamos facendo. O sea, somos pioneiros e ainda nos quere acusar. Mira, vamos a ver, mire, non lle pode dicir o pote ao caldeiro, sácate de aí que me luxas. Por que non? Porque o pote está máis sucio que o caldeiro. Entón, a ver, un pouquiño de seriedade política tamén. Nós nesto somos pioneiros. E dice, xa puderon ter, están vostedes declarando que podían aforrar 400.000 euros. Home, claro, pero logo por que non o fan os outros concellos? Non debe ser tan doado, Nós tuvemos porque se non contrato hai da facer luz. os outros concellos, non, un contrato desta magnitud que nos queremos quitar, que incluya todo, para non ter que andar sacando contratos en vez de 200 quitar un solo hai un, e é a fórmula que estamos facendo, que é a fórmula dunha ESE, unha empresa de servicios enerxéticos, encima instalando renovables para que teñen menos impacto medioambiental. Así que, precisamente, estas facturas que vostede afirma, e lóxicamente, que non tirían reparo, todas estas facturas que hoxe estamos levantando reparo, estarían contempladas nese contrato. O gas e a enerxía eléctrica estarían contemplando. Por lo tanto, non afirme, non diga unha mentira, non diga que isto non ten nada que ver e que é unha técnica ao ventilador. Que non, que é ao revés. É xusto ao revés do que vostede afirma. Xusto ao revés. E mire unha cousa. Cando acabemos de sacar ese contrato e sexamos os primeiros de Galicia, ímonos presentar a un premio estatal de aforro enerxético. E cando nos lo dé un ministerio, ao mellor rexido polo PSOE, ao mellor tamén lle poñerán pegas. E dirán que temos enchufe no ministerio. Sabe Dios o que dirán. Pero, mire, eu teño a conciencia moi tranquila. Podemos aforrar 400.000 euros. Por que non nos aforramos antes? Porque hai que fazer un traballo ímprobo que, mire, nos levamos casi, debemos levar un ano traballando con ese pliego, porque houve que pedir, primeiro sabe vostede como se fai un pliego, primeiro hai que pedir ás distintas empresas ofertas do que podría costar o que ti queres facer. E, por certo, as empresas non contestan. Xo sei. Non contestan. Sabes por qué? Porque non queren que ti aforres. Porque así eles facturan máis. Entón, as empresas non contestan, pero tedes que facer ese paripé que che obliga a lei. Logo, despois, cando non contestan, tes que buscarte a vida para ter unha estimación do que pode costar, porque o pliego ten que levar un precio. Entón, precisamente, é un traballo de chinos ímprobo que o estamos facendo nós, e que antes non o fixo absolutamente ninguén. Por tanto, estas facturas, señora Varela, cando nós teñamos ese pliego axudicado, non virán a reparo, máis. Por tanto, algo habremos feito ben. E se non o fixemos antes, é porque aínda non se podía facer hai moitos anos. Co da ESE non se podría facer hai moitos anos. Empezouse a poder facer agora. Se non todos os concellos a teríamos. Se non hai ningún, por algo será. Pero sabe unha cousa, na carreira esa imos de primeiros. Imos de primeiros. Vamos a votar. Votamos, por favor. Moi ben. Votos emitidos 20, a favor 11, non 5 e 4 abstencións. Punto 4. O punto 4 é proposta da Alcaldía de modificación das sesións ordinarias do Consello de Administración do Padrado Cultural de Lalín. Tal como falamos na última xuntanza de portavoces, cambiámoslo como habíamos quedado para o venres, que hai comisións informativas antes da comisión informativa, tal como habíamos acordado. Perdón, os luns. Dixen o venres, pero é luns. Si, por eso, pero é para cambiálo. Quedan cambiados hasta que volvamos a cambiar, se fixera falta. Entón, aquí non hai debate, votamos entón.
Votos emitidos 20, a favor 20, apróbase por unanimidade. Imos co punto 5, proposta de modificación do modificado Manuel Rivero. Ten a palabra o portavoz Abelino Souto. Ben, como ben saben, no anterior pleno aprobouse a autorización para a redacción deste novo proxecto. Como xa se dixo naquele momento, era un modificado por cuestións técnicas e que ademais era un modificado a cero, e iso é o que traemos hoxe a aprobar, a modificación deste proxecto, que como xa se dixo no seu momento, vai a cero e afecta a cuestións técnicas, e así requeriron os técnicos que se debía facer para poder facer a obra en prazo. Como digo, afecta a cuestións técnicas e elementos construtivos da obra e este proxecto vai a un modificado a cero. Hoxe o que vamos aquí é a tomar o acordo de aprobar esta modificación e aprobar este novo proxecto que, como dixen, xa expliquei outro día, basicamente o que consistía no edificio que ali se vai a construir ou se está a construir, que xa está bastante avanzado as obras do mesmo. Gracias. Turno para Paco Vilariño. Non. Turno para Ángel Álvarez. Ángel, perdón. Sí. Nos ímonos a abster nesta votación porque, como saben, nos tiñamos outra proposta para o edificio que está nese emplazamento ou nesa zona. De todos os xeitos, queremos aproveitar esta intervención para denunciar que a documentación que se refire ao modificado que se vota aquí agora non está disponible na sede electrónica ou non estivo hasta hoxe. Intentamos acceder a ela hai varios días dende diferentes dispositivos, chamamos varias veces o Concello, intentámoslo por correo e por WhatsApp e despois de moitas voltas conseguimos que un funcionario nos enviase onte ás 3:20 da tarde a documentación. Entendemos que se trata dun erro informático, pero tamén entendemos que é a súa responsabilidade facilitarnos a documentación en tempo e forma. Polo tanto, poñan os medios que sexan precisos para que isto non volva a suceder. Nada máis. Moi ben. Queres apoiar as pernas? Ben, votamos entón. Anxo, perdona, a ver, estes temas de que non este disponible, ás veces podedes pensar que é culpa nosa, pero eu seguro que non é culpa nosa. Nos, cando preparamos un expediente, damos por sentado que vai polos caces automáticos normales. Que ás veces hai problemas para baixar a documentación, sí, ocurrenos tamén incluso a nós moitas veces. De feito, temos que utilizar, agarrar e pedir a un mau, porque moitas veces non somos capaces de baixar a dispositivos electrónicos. É como estes cacharros que ás veces parece que van moi ben, e cando funcionan ben dá gusto, e cando funcionan mal e atascan é peor. Por tanto, nese aspecto, pedir que os técnicos desta casa vos faciliten a documentación o antes posible, porque, como comprenderás, nós non temos ningún interés en ocultala porque non ganamos nada, que ten que vir a un pleno. Ese é peor o remedio que a enfermedad. Se nos quixéramos non vos dar a documentación para que, por así dicirlo, non nos criticarades, é moito peor. Por lo tanto, como comprenderás, aí hai que mirar, ao mellor, Secretaría, ao mellor había que mirar, ao mellor, os dispositivos, cando un concelleiro non dé baixado, ao mellor, unha documentación, buscar un sistema que nos permitira obtela de outra maneira. Espera que chego a palabra. Sí. Si, vamos a ver, eu enterei-me deste problema onte a tarde. Podíamos ter, por exemplo, cando ás veces hai problemas que non baixamos a documentación e non damos tampouco nos baixar a documentación. Envióse por correo electrónico. En todos os xeitos, desde o martes pasado que se convocou a Comisión Informativa, o expediente sí que estuvo disponible. Ao parecer de Dovenres, o Grupo Socialista non pudo acceder a este expediente. E non o supemos hasta onte, a mediodía. Por la tarde creo que remitiuse por correo os varios documentos do expediente. Sí. Que non? A ver, permítesme intervir. Bueno, a mí foi cando me dixo Anxo. Sí. Collo teu. Pero sempre podes chamarme o meu teléfono particular e non me chamaches.
Sí, me ha llamado. Chámame moitas veces, Alba, non é así. A ver, Alba. Alba. Eu chamei onte ás 9 da mañá e non había ninguén, non pasa nada. Mandeille un correo electrónico, ten un correo electrónico meu das 10:03 da mañá. Vale, non pasa nada, non o veu, non pasa nada. Volvín a intentar falar con alguén en secretaría á 1 da tarde. Á 1 da tarde, un non sabía, outro non estaba e outro non sei que. Isto todo solucionouse ás 3 da tarde que me mandaron a documentación por correo electrónico. Que non pasa nada, pero a mí dame igual ter a documentación dende o martes pasado si eu teño que ter a documentación accesible durante todo o tempo ata que chegamos ao pleno. Si ou non? Desde o martes pasado. Non, pero é que non é así, César. Eu xa expliquei antes. A documentación, mentre estaba nas carpetas das comisións, iba ben. A documentación, cando pasou a carpeta do pleno... Claro. A ver, eu que quero decir, Alba, eu quero decir que non hai mala fe por parte de ninguén en que non teña esa documentación. Aquí ninguén dixo que houbera mala fe ou non houbera mala fe. O que estamos dicindo é que hai unha falta de acceso á documentación e que se hai unha falta de acceso á documentación é totalmente imposible fiscalizar esa documentación. É tan sinxelo como é iso. Eu non digo que ninguén vai a darlle un botón para decir o do Grupo Socialista ou este concello este, pois que non entren. Porque aparte votamos hasta as 3 da tarde con funcionarios do Concello intentando hasta as 3:30 intentando solucionar este problema. Bueno, logo remitiuse, como non o solucionaron, remitiuse por correo electrónico, non? Efectivamente. Vale. Paz, que te quería decir? Simplemente decirche, Alba, que nós tivemos constancia como grupo de goberno cando ti onte ás 14 horas me mandaches o WhatsApp. Inmediatamente puxo en contacto. Nós non tiñamos ningún programa para descargala, nin tiñamos ningunha referencia por parte de outro grupo das dificultades. Entonces, nese momento, sabes que Viz se puxo en contacto contigo, efectivamente veu que había unha dificultad que do gestiona que non se pode solucionar desde aquí, xa se generou unha incidencia e Viz, concretamente, estuvo aquí pasadas as 3:30 da tarde descargando a documentación para que a pudera ter en tempo e forma para revisar. Pero foi o primeiro aviso do que nós como grupo de goberno tivemos constancia foi cando ti onte me mandaches ese WhatsApp. Entonces, a incidencia está generada, pero para nós non existía ese problema. Sí, eso non digo como grupo de goberno, pero digo que a primeira da mañá que os había chamado. Bueno. Xa había mandado o correo. Bueno, Ben, aclarar. Vale, vamos ca votación. Votamos. Con quen? Con eu? No, ya Alba, eu dicir que non tiño o teléfono do secretario, pois que o secretario dixera que a chamaba moitas veces, absolutamente. Bueno, votos emitidos 20, a favor 11, non 0, abstencións 9. Queda aprobado por maioría. Imos co punto 6, expediente de recoñecemento de honras a Paco Lareu. Ten a palabra o noso portavoz Abelino Souto. Ben, este xa é un expediente que tamén xa ben falado dunha xunta de portavoces e, como todos saben, é dedicarlle un espazo público a Francisco Lareo Morado, o que todos coñecemos como Paco Lareo. Eu hoxe non vou facer aquí unha exposición de todos os seus méritos que evidentemente son coñecidos por todos, como poido ser a realización do cartel no 1992 do cocido ou a elaboración desa figura tan simbólica de Lalín como son os testiños que precisamente fan 25 anos este ano, ou facer sempre de escribán no que ven na encomenda do cocido desde a súa creación hasta pouco antes do seu pasamento.
Por isto, decidiuse na Xunta de Portavoces, e están todos de acordo, pois dedicarlle o parque que está situado nas inmediacións da Casa da Xuventude, pois que se pase a chamar pois o Parque de Paco Lareo, e, como digo, pois é o que vamos a aprobar neste punto, que xa está falado pois con todos os grupos municipais. Moitas gracias. Turno para Bloque Nacionalista. Paco. Eu non iba a falar. Non estamos, estamos de acordo, non hai problema. Só unha pregunta. Estas tres persoas, Manuel Gómez Estevez, que son os que instruen, Daniel González Alén, como tío que o sabe todo neste mundo, e Lucía Espiño, si van darlle un premio Nobel, tamén van facer eles o informe. Digo, pero saben de todo, é algo así que nos sorprende que cando necesitan un informe... Non, pero explico, ten unha explicación. Pero déixeme... Non, pero ten unha explicación, Non, digo, porque eu supoño que se este Concello precisa unha asesoría nuclear, tamén estes tres van a asinar o tema, non? Entón é algo así moi curioso. Ben, male a sorna de cando o protocolo non, o reglamento noso, di que hai que cando hai calquer tipo de cousas destas, hai que facer unha comisión de expertos. Os expertos casi nunca os hai. Pero estos son expertos de todo, digo. Pero casi nunca os hai. Entón, como protocolo di eso, realmente é un paripé que hai que facer, pero que realmente non é que valga para, se houbera que facer algo nuclear, traeríamos a un experto Daniel vale para eso e máis. A ver, e Manolo Gómez... Nós procuramos ser... Mire, por exemplo... Nos agora, no tema fotovoltaico para poñer nos edificios municipales, o fotovoltaico trouxemos a un ingeniero, non chamamos a Manolo Gómez nin a... E tendo estes tres, para que non asinan eles? Como? Tendo estes tres, se podían facer eles. Vale. Ingeniero con G, con G. Ben, eu creo que puxose, pero se vostedes que andaxan os expedientes estes me propoñen outro, eu ás veces, moitas veces pides o favor a xente que coñeces para que fagan, é porque os coñeceron, porque, a ver, Manolo Gómez tratou moito con Paco Lareo, e Daniel tamén tratou con Paco Lareo, e Lucía Espiño tamén tratou con Paco Lareo, é dicir, poñamos a alguén que tuvera trato con eles, non por outra cousa. Quero dicir, non hai ninguna, pero se hai alguén que cando se xa un expediente que irán vostedes que funcione de experto, pois non temos inconveniente en nomealo. A turno do PSOE? Non. É turno de compromiso? Non. Entón estamos de acordo, pasamos a votar. Votamos. Marcos, falta o teu, non entra. Ahora sí. Votos emitidos 20, a favor 20, apróbase por unanimidade. Moitísimas gracias porque estes cousas de distincións é moi importante que salgan por unanimidade, así que eu creo que Paco Lareu o merece e lle dou moito a este Concello e creo que non é que lle paguemos nada, pero creo que é de xustiza reconocelo. Así que moitísimas gracias, noraboa a Paco Lareu, a súa memoria, máis que nada, e a súa familia. Imos co punto seguinte, que é o punto 7, que é a moción do Grupo de Goberno contra a tramitación dunha lei de amnistía. Ten a palabra Avelino. Avelino, aquí xa afina máis, que xa vexo a oposición co dente afiado. Ben, pois hoxe vamos a tratar un tema que voume permitir adiantar, seguramente parte da intervención da oposición, que seguro que van a decir que é un tema que non nos influi ou que non deberíamos tratar aquí, porque xa os coñezo, como nos recoñecementos extrajudiciais, xa sabemos cales son os seus argumentos, pero eu creo que eu creo que para o noso povo sí que influi bastante, porque non nos vai ser o mesmo pois ter un presidente que outro por cuestións obvias e que xa todos coñecemos. Un presidente que pasou de decir que era inaceptable as condicións dos independentistas a agora pois ser aceptables. É que cambiou neste tempo todo, é que cambiou que o seu ministro de Xusticia e as súas vicepresidentas dixeran que era inaceptable. Pois cambiou que agora necesitan os votos para ser presidente. Que máis dá o resto? O importante simplemente pois é ser presidente e vemos como meses despois din exactamente o contrario dos que estaban dispostos a ceder. Por sorte, cada día
vemos máis socialistas que amosan o seu descontento, que rechazan a postura de Sánchez e, sobre todo, que a rechazan porque el non dixo en campaña pois o que pretendía facer. Incluso vemos concelleiros, que os invito aquí, os do Partido Socialista, aquí en Galicia, que apoiaron esta moción, e concelleiros socialistas en ayuntamientos como o de Ares, que dixeron que non estaban a favor das decisións do seu presidente ou do presidente Pedro Sánchez. Pero, en definitiva, para que todos nos entendamos, que pretenden dicirnos con isto? Pois pretenden dicirnos que hai ciudadanos con máis dereitos e ciudadanos con menos dereitos. Pretenden nos dicir que se eu cometo un delito, vou á cárcel. Pero pretenden nos dicir que ora un señor que cometeu un delito e que marchou nun maletero dun coche, pois vai vir convertido en rei e todo porque é necesario para unha investidura. Vai a vir convertido pouco menos que nun héroe para España outra vez. Claro, resulta que vostedes son os progresistas. Claro, e onde está nos progresistas a igualdade ante a lei? Cando cambiaron esa opinión? Donde está a igualdade de recursos? Tamén vemos como aquí se vai a ver diferencias e a ver como defenden os galegos que se lle vai a perdonar unha deuda a uns catalanes cos seus apoios a cambio de sacar orzamento para darlle aos catalanes, aos veciños e veciñas de Galicia, á población dos galegos e a outras comunidades autónomas, sempre e llanamente porque se necesitan uns votos para poder ser presidente. Tamén quero ver como nos vai explicar o señor Vilariño, porque non nos olvidemos que estamos falando do Partido Socialista, pero claro, hai un socio necesario, o Bloque Nacionalista Galego, que vamos a ver como vai apoiar tamén que un presidente apoie unha amnistía para outra comunidade autónoma que non é Galicia. Entón, vamos ver como ese suposto defensor de Galicia vai apoiar que se beneficie a unha comunidade autónoma como é Cataluña por riba da comunidade de Galicia. A min gustaríame hoxe que neste pleno todos como veciños de Lalín, e ante o descontento xeralizado da xente e ante a desigualdade que nos están propoñendo e que van a levar a cabo con toda a seguridade, pois gustaríanos que todos apoiaran esta moción e que votaran a favor. E así o espero e que abandonen as siglas de partido. Como fixeron, eu vexo o señor Mario dicindo que non, eu digolle que invito a que faga de socialista responsable. No seu partido hai socialistas responsables, como presidentes de comunidades autónomas que din que están en contra, ou mesmo concelleiros de ayuntamientos de Galicia, como lle digo, por exemplo, os de Ares, que dixeron que non estaban a favor do seu presidente. Entón, eu pídolle que hoxe, pola igualdade de todos, pola igualdade de recursos para todas as comunidades autónomas e que non se desvíen recursos para outras comunidades autónomas, sacando o que nos toca a nós, aos de Galicia e aos restos de comunidades autónomas, pois que apoien esta moción. E senón, explíquennos vostede porque van a votar en contra desta moción e explíquennos vostedes por que están tan a favor de que se aprobe unha lei de amnistía e por que vostedes están tan a favor da desigualdade que se está a propoñer no noso país. Gracias, Avelino. Turno para Paco Vilariño. Eu, hoxe, Avelino, non ten un día afortunado. Supoño que empezou chegando tarde ao Concello unha hora e por eso sigue así arrastrando o retraso, neste caso intelectual. Vamos a ver. En todo caso, o seguinte. Eu creo que tedes que ter un mínimo de decencia política. Vale. Si queredes presentar esa moción como Partido Popular, pero non como grupo de goberno unha moción do Partido Popular. Tedes que empezar a distinguir o que é o partido e o que é a institución. E o goberno un goberno para todos os veciños e veciñas. E non fusilar unha moción do Partido Popular cun encabezado do goberno. A ver se sodes capaces de distinguir claramente que vos gobernades para todos e todas as veciñas e non, desde logo, para os vosos ultras. E isto é o primeiro que formalmente importante que hai que denunciar hoxe aquí. Porque é intolerable que unha moción do Partido Popular
vaya desde logo encabezada en representación do grupo de goberno, vale? A min, eso primeiro. Segundo, isto é o que ese exército de liberados que tedes, tanto de concelleiros como de asesores, é o traballo do mes que fixéchedes, fusilar unha moción do Partido Popular que se presenta en todo o Estado. Ese é o traballo que vos facedes e polo que cobrades unha millonada. Imaginádevos o que vos preocupan os veciños e veciñas de Lalín, que isto é o aval que traedes a este pleno. É o aval que traedes a este pleno. Non falades das cousas que, desde logo, cobrades por elas, tedes que xestionar e que vides aquí cunha patochada de algo que ademais nin existe, sobre unha lei que non existe, e facendo desde logo, vamos, un uso noxento do que nós entendemos que ten que ser a política, non? Por lo tanto, eu supoño que os veciños e veciñas de Lalín a vostedes os elixiron para que aquí se debatira de temas de Lalín e que, desde logo, perdamos o noso tempo con cuestións importantes e non con cuestións de partido. O único que significan é, desde logo, unha maniobra, non? De vostedes, que son especialistas desos, de distracción, sobre, insisto, sobre unha lei que vostedes din que non está, nin saben en que condicións se vai dar, se se dá, é moi curioso, non? Unha lei, ademais, e unha proposta, que a mí me sorprende, non? Eu a vostedes nunca sostiven como unhos racionarios. Eu pensei que esta moción aquí non se iba a presentar. Esta é unha moción do PP máis rancio de Madrid, encabezado por Ayuso, que desde logo só responde desde logo esas presións da ultradereita ou da dereita extrema, como vostedes queiran, e dos seus complexos que vostedes teñen, non? Por lo tanto, nós estamos a outro tema moi distinto e non con propaganda, desde logo, desa maquinaria que vostedes teñen para non falar dos problemas que realmente lle interesan a nosa xente, non? Desde logo, pola súa falta de xestión. E vostedes, ademais, sempre tiveron a mesma posición, aí sí que son coherentes. Oposición, que non oposición a calquera avance democrático ou de recoñecemento de dereitos. Tamén decían que era anticonstitucional, verdade, o que era, pois o divorcio, supuxeron a él, dicían que non collían a Constitución, sí. Dicían que o aborto tamén era anticonstitucional, que desde logo o matrimonio de igualdade entre sexos tamén era, e perderon todos. Vostedes, cando hai un avance, están, porque son a dereita máis ultra, desde logo, de toda Europa, perderon sistemáticamente. Vostedes, en contra destes avances, tamén estiveron en contra e dicían o mesmo argumento, que era anticonstitucional. Entende? E non é así. E neste caso, desde logo, claro, vostedes prefiren outro tipo de amnistías, que aí sí que non se rasgan as vestiduras. A amnistía fiscal que vostedes lle fixeron para auténticos defraudadores, para blanquear, verdade, a súa corruptela, aí sí que son amnistías que lle gustan. Ou, desde logo, a golpistas do 23F, aí non lles temblou o pulso en votar a favor, a condenados do GAL tamén, verdade, fixeron amnistías, ou a políticos corruptos. Aí sí que, desde logo, vostedes atopan perfectamente cómodos nese tipo de amnistías, non? Por lo tanto, mire, deixen, desde logo, de facer o ridículo, deixen de apoiar políticas reaccionarias como nunca aquí se debatiron. É vergonzoso que o Pleno do Concello de Lalín vote isto sobre algo que non existe. E, desde logo, nós apoiamos, desde logo, o que é o diálogo e non judicializar a vida política, como vostedes saben. Pero, mire, a min, desde logo, é unha moción que me causa, por ser dunha carga ideolóxica tan profundamente detestable, e despois, claro, como non ten argumentos, fala vostede do tema da desigualdade. Terminouse o tempo, quere máis tempo, ou tes ou turno segundo. Cando se reuniu os canarios, cando, desde logo, se reuniu cos catalás o tal, o co PNV, non era para darlle máis concesións a cambio de que o puxeran presidente. Non era. Home, que non se sades tan fariseos. Moitas gracias, Paco. Por parte do PSOE, Anxo Álvarez ten a palabra. Bueno, en primeiro lugar, a día de hoxe non hai ningunha proposta do Goberno sobre unha lei de amnistía. Por iso, debater hoxe neste pleno sobre algo que non existe parécenos un delirio.
Dende logo non vai mellorar a vida dos nosos veciños e veciñas, non vai solucionar ningún problema neste concello nin fora del. Esta moción responde únicamente aos intereses dun partido político e non aos intereses de Lalín. A política como ruído, a política como ferramenta ao servizo de intereses particulares e non ao servizo da cidadanía. Esta é, na nosa opinión, a peor versión da política. A moción que presentan vostedes non é máis que un pretexto para descalificar a Pedro Sánchez e o Partido Socialista. Ruído e crispación. Esa é toda a súa aportación a este debate. Repito que a día de hoxe non existe lei nin proxecto de lei de amnistía. E, sobre todo, ningún veciño nin veciña de Lalín está esperando a nosa ilustrada opinión sobre este asunto. A cidadanía quere solucións aos seus problemas. Non entende que esteamos a debater nun pleno municipal sobre este tema, en lugar de falar da crecente sensación de inseguridade nas rúas de Lalín ou da falta de oportunidades laborais para a nosa xuventude ou dos problemas que provocan a presenza de excrementos de estorniños nos parques municipais ou da chapuza dos pasos de peóns na rúa Montefaro, etc., etc., etc. Esta moción só contribúe ao descrédito da clase política lalinense, dos que estamos aquí, falar por non estar calados. Temos moito traballo aquí, en Lalín, moitos problemas que podemos solucionar e para os que sí que temos competencias. Podemos falar diso. E para rematar, dúas cuestións sobre o texto que presentan aquí. A primeira, empezan a súa argumentación eloxiando e reivindicando a Lei de Amnistía de 1977. Saben como se posicionou o seu partido naquela votación daquela Lei de Amnistía? Non o saben, non apoiaron esa lei. E agora din que é un dos grandes acordos da democracia. E segunda cuestión, piden que os partidos maioritarios cheguen a acordos de Estado. E está moi ben, pero é o Partido Popular o que mantén bloqueada a renovación do Consello Xeral do Poder Xudicial. 1757 días de bloqueo. Polo tanto, con estes antecedentes, prudencia, señores e señoras do Partido Popular, prudencia. E remato xa. Nos vimos a este pleno co propósito de ser útiles á cidadanía. Non imos contribuir á política Estado ruído. Queremos falar dos problemas deste Concello. Queremos facer propostas realistas e que melloren a calidade de vida dos veciños e veciñas de Lalín. Nada máis. Moitas gracias. Turno para compromiso. Rafael, ten a palabra. Moi bo día a todos e a todas. Bueno, a verdade, digo aos partidos a todos. Parece que é a primeira vez que traemos unha moción de partido aquí a este pleno en 8 anos que levo no Concello. É relativamente habitual que traigan tanto o PSOE como o PP mocións de partido, que eu respeto, por certo. Aquí teño a dicotomía entre o que eu quero decir, o que debería decir e o que eu vou decir. Podemos falar da historia do catalanismo, como se chega a este punto dende a segunda metade do século XIX, o que pasou cando se reforzou moitísimo na ditadura de Miguel Primo de Rivera, ou tamén o que pasou durante os 40 anos de franquismo, que precisamente por facer represión contra o catalanismo o que fixo foi conseguir que medrase. Efectivamente, non hai un proxecto de lei de amnistía a día de hoxe. É así. Aínda que recoñecidos líderes do nacionalismo din que isto xa está acordado hai tempo. Seguramente hai algo que nos están ocultando. Eu non estou a favor das amnistías políticas en democracia. Eu podo entender, ou compartir incluso os indultos. Aquí falouse de que se amnistiara a golpistas como, por exemplo, o Xeneral Armada, non foi amnistiado, foi, digamos que hubo un indulto parcial por cuestións parece ser que saúde. Este indulto fixo o propio Partido Socialista. Ou tamén, no seu momento, a Vera e ao meu veciño de Porta en Madrid na rúa Ferran de los Ríos, Barrio Novo, que foi amnistiado por un goberno do Partido Popular despois de estar relacionado precisamente co terrorismo de Estado. Insisto que a mí me gustan as amnistías e saímos dunha ditadura como foi a franquista cara á democracia, pareceme máis que justificada, por eso comparto o espírito da lei precisamente da amnistía do ano 77, pero eu creo que se fai en democracia nace necesariamente viciada, sobre todo cando os presuntamente amnistiados din que non renuncian á vía unilateral. Ademais,
a día de hoxe están falando de acordos para que, dicíndolles que non só non lle chega coa lei da amnistía, senón que tamén queren iniciar un proceso de autodeterminación, tamén queren ir a referéndum no ano 27, e tamén están exixindo ao conxunto do Estado 450.000 millóns que, efectivamente, se lles concedesen, que espero que non, afectaría a economía de todos os galegos. Pois por iso non estou de acordo. Tampouco estou de acordo que porque persoas libremente queiran ir a votar se den ordes por parte de un goberno do Partido Socialista, en este caso, para bater na xente. Isto tampouco me gusta, o que pasou no seu momento. E tampouco me gusta, debo decilo, cando hai políticos fascistas, por exemplo, Vox, que durante a campaña das eleccións xerais din que hai que aplicar en Cataluña un 155 permanente, que tivo como consecuencia o grandísimo resultado que tivo precisamente o PSC por medo a esta circunstancia. Hai cousas que non entendo, como é, por exemplo, que en determinados sectores do nacionalismo catalán se exixa que se lle apliquen as leis ao rei de España, cuestión coa que eu estou de acordo, pero non se lle poden aplicar ao presidente da Generalitat. E, polo tanto, hai unha cuestión que é evidente, que dixo Avelino, eu teño que compartir, ninguén do Partido Socialista, estamos vendo como hai todos os días xente en contra desto, importantes cargos do Partido Socialista, plantexaría unha amnistía se cuantitativamente non lle se fixese a falta. Isto sabémolo. E sabemos tamén que se volvemos a eleccións dentro de uns meses, se non se chega a un acordo finalmente, estou convencido que o Partido Socialista no seu programa electoral non levaría unha lei de amnistía previamente para que decidan os españoles sobre todo isto. Por lo tanto, eu penso que hai moito cinismo tanto na postura do Partido Popular como na postura a nivel estatal, non local, que respecto do Partido Socialista. Había onte en redes sociais que, cando decían que eu estaba en contra desta amnistía, que me recetaba lorazepam. Creo que o señor Álvarez que lle fixo moita gracia, o concelleiro do Partido Socialista. Bueno, a miña saúde mental, señor Álvarez, está, eu creo que plena, a día de hoxe, pode facer vostede o que considere e eu podo, en democracia e liberdade, poderei decir o que penso do que vostede fixo. Teño a miña saúde mental plena para saber discernir o que lle interesa a este país ou non, na miña modesta opinión, e así as poño en nombre do Grupo de Compromiso. Moitas gracias. Moitas gracias. Avelino ten a palabra. O turno de réplica, 3 minutos. Ben, señor Vilariño, eu non estarei centrado, a mellor pásame como a vostedes, que desde que iban sacar grupo parlamentario propio e sacaron un diputado xustiño, tampouco están moi centrados. Mire, claro, vostede, como sempre, saliu cos salarios, hasta na moción da amnistía nos saca os salarios, o seu é de traca. Falou de todo, menos o que lle preguntei, porque, claro, eu entendo o papel do Bloque. O papel do Bloque teñen un papelón, a ver como lle explican que van a apoiar a un presidente que vai perdonar unha deuda de 700 millóns de euros e que vai retraer fondos que non van vir a Galicia. Fondos, como por exemplo para pagarnos o 50% da dependencia que nos debe a comunidade autónoma, fondos para a peaxe da AP53 para as bonificacións, e eses fondos todos que podrían vir para Galicia, vamos ver como van ver a Cataluña. Tanto é o que non saben que facer, que hasta se pon o seu diputado a falar e o presidente e mitad dos ministros se marchan do Congreso dos Diputados. Ese é o valor que ten o diputado do Bloque Nacionalista Galego no noso Parlamento. Claro, vostede fala de cousas que quixo mesturar todo. Fala vostede, por exemplo, do matrimonio homosexual. Un argumento xa máis aburrido, señor Vilariño. Mire, o señor Mariano Rajoy tuvo maioría absoluta neste país e pudo modificar a lei se quixo. E a día de hoxe os homosexuales síguense casando porque Mariano Rajoy non modificou a lei no seu momento. Co cal vostede non sei que está dicindo porque vai a cousas tan antigas e utiliza sempre o mesmo argumento que non lle ven a nada. Fala vostede, señor Anxo, que isto é un descrédito que estamos a falar. Mire, un descrédito é dicir que se faga unha amnistía que non houve delito. Un descrédito é darlle cartos a un territorio encima de outro. Un descrédito é dicir que a lei de solo si así non vai rebaixar as condenas e despois rebaixar as condenas. Un descrédito é dicir que non se vai a patar con Bildu e despois se pata. Un descrédito é dicir que non hai indultos e despois hai indultos. Un descrédito é
decir que non se vai a reducir o delito de sedición e malversación e logo vemos como se modifica. Un descrédito é dicir non pataré con Bildu, se lo digo outra vez, e logo patar con Bildu. Ese é o seu partido e ese é o seu descrédito. E xa que se quer ir tamén, pois á época da transición, direille que no Partido Popular temos uns cantos pais da Constitución española. Co cal, nesa materia, creo que non se excusa dar ningunha sola lección porque a Constitución e as normas que nos rixen a día de hoxe e que nos levan dado pois moitos anos de cordialidade e de prosperidade están firmadas por moitas persoas que formaron e que forman, que creo que siguen vivas tres, pois do Partido Popular. O que está claro hoxe aquí é que vostedes, e con isto vou rematando, especialmente o Partido Socialista, pois vemos como o Partido Socialista de Lalín vai a apoiar, ou neste caso vai a votar en contra e apoiar unha lei ou unha hipotética lei de amnistía simplemente por non votar en contra dunhas siglas do seu partido cando compañeiros seus, porque eu non estou pedindo que vostedes sean pioneiros, estou dicindo que vostedes fagan como moitos compañeiros seus do Partido Socialista e digan que non ao que están propoñendo. E vou rematar dicíndolles que sí que é bastante importante o que estemos falando aquí, porque toda a veciñanza de Lalín sabe perfectamente e é bastante coñecedora da relación que, por sorte, e por privilexio teñen poucos alcaldes, que ten o noso alcalde co que podría ser o presidente de España, como é o señor Feijóo. E asegúrolles que a Lalín nos iría bastante distinto e bastante mellor se tuviéramos como presidente de España a Feijóo. Non só polas leis que aplicaría, senón pola relación personal e ca sorte que temos que ten o noso alcalde co que sería presidente de España. Ben, pois moitas gracias. Antes de votalo, antes de votar, coas mocións quedamos en que non hai segundo turno. Deixe 5 minutos e pus ainda 2 máis. Agora toca lle cerrar. Bueno. É un pacto que temos, para abreviar os plenos, senón eran larguísimos. Non gardo as preguntas para a segunda intervención que sabe que non lle podo contestar. Ben. Pois se está cubrindo de gloria. Bueno. É un cobarde, non se preguntei nada. Pero... Non, a ti non. Ben, para rematar, que me toca rematar a min. A verdade é que o papelón do bloque é guapo, Non, o papelón do bloque é guapo, porque Néstor Rego, o bloque ten un problema de religión, de Paco. Ten un problema de religión, pero non que religión católica. Ten un problema de religión da UPG, que é tan intransigente con todo que non se permiten nin siquiera escoitar o que lle quere contar o presidente Feijóo. Nin siquiera, Porque, oye, eu creo que polo menos podían escoitar, ainda que dixeran que non, podían escoitar. Néstor Rego é un talibán. A ver, é un talibán no sentido político da palabra, non digo que sea un talibán, a ver, é unha expresión, vale? Que é unha persoa que chama ao presidente que foi a presidente da Xunta e que é candidato do PP e non se digna nin a sentarse con el. E iso non é serio porque... Non é así. Vostede sabe que teñen un problema de religión e a religión chamase UPG, non é unha religión católica, nin protestante, nin maometana. É unha religión da UPG. E teñen que superalo, porque, mire, a Néstor Rego, que hai 4 anos, lle pideu a Sánchez unha serie de cousas para Galicia, señor Vilariño non se cumpleu nin a primeira. E doulle o voto a Sánchez hai 4 anos e colleu para Galicia 0. E seguro-lle que para Galicia con Feijóo iba a vir moito máis que con Sánchez. Eu entendo que teñen que, por disciplina de partido anxo,
pois votar o que lle mandan de arriba, pero a argumentación sabe vostede que non ten fundamento. Non é posible que nun Estado democrático, eu estuve vivindo estes 2 días de investidura en Madrid, por razóns obvias, estuve ali no hemiciclo cos meus compañeros de partido, pero tocoume estar no medio do PSOE, porque non hai sitio para sentar aos senadores, e tocoume estar con 2 diputados pola esquerda, un pola esquerda e outro pola dereita do PSOE. E eu ben escoitei o que comentaban ali cando había as intervencións de Óscar Puente, que o nombraron agora Rottweiler plenipotenciario. Eu ben vía o que opinaban por ali. Quero dicir que non debía valer todo en política. E hai certas cousas que eu creo que, por desgracia, o PP e o PSOE tiñan que entenderse. É que non nos entendemos, pero eu aí non son imparcial, pero eu creo que é por culpa do PSOE. Pero por culpa do PSOE sanchista, non por culpa do PSOE. Eu aseguro que o PSOE e o PP nestes temas entenderíanse. Pero é que o señor Sánchez, cando fixo a conquista ibérica do PSOE, laminou todo o bo que tiña o PSOE para crear o sanchismo. E o sanchismo é unha desgracia para este país. E vostedes teñen que defendelo, porque eu entendo que teñen que defendelo, porque senón non teñen futuro. Pero hai xente que ten moito futuro no PSOE e que está dicindo claramente o que opina. Algún deles é presidente de autonomía, non é un cheiñas calquera, é presidente de autonomía. 2 deles son presidentes de autonomía. E din o que pensan. E non pensan como a vostede. Oye, un presidente de autonomía, Sánchez, aínda lle pode cortar políticamente o gañote, pero a vostede non lle vai cortar probablemente. Entón, eu o que quero dicir é que, a ver, nestes temas, PP e PSOE tiñan que entenderse. E non é por culpa nosa, porque a oferta de Feijóo foi seria. E, señor Vilariño, nós traemos estas mocións de partido porque é normal. Eu estou de acordo co que dixo o señor Cuña, porque é normal que as traigamos. Somos dun partido. Eu só traerá as súas, e nós traemos... E vostede trae as súas, ben que lle costa. Sí, algunha non, porque vostede algunhas cousas non lle fai caso, porque ao mellor é menos religioso que a parte da UPG. Porque eu ainda non teño clasificado a vostede. Pensei que era da UPG, depois resulta que non era da UPG. E agora, ás veces teño dúdas se é da UPG. A UPG, eu creo que se é da UPG, teñen un problema de religión. E hai que acabar con esa religión. Hai que ser, digamos, non religiosos en política. Así que... Ben, bueno, imos a votar. Eu creo que, aínda que non se produxo a lei da amnistía, Anxo, vostede sabe que vais a producir. Ten algunha dúbida? Escoite o que dixo o xa mañán na tele Óscar Puente. E xa sabe por onde van os tiros. O sea que eu tamén lle reto unha cousa. Como non vai haber lei da amnistía, eu acepto o seu voto en contra. E se despois hai lei da amnistía, vostede aquí vai pedir disculpa neste pleno. Se hai lei da amnistía, se hai, se hai. Non porque cando pase, cando haxa a lei, despois sí que é estéril de todo. Agora, polo menos, ainda pode dicir, Concho, acá hai 3.000 ayuntamentos en contra. Ao mellor, algo vale. Isto Pablo dividiría perfectamente. Isto chega mal o acordo deste pleno e xa cambian a posición totalmente. Bueno, eu espero, Anxo, que cando haxa a lei da amnistía que vai haber, vostede diga no próximo pleno, ou no seguinte máis, porque no seguinte máis, no de outubro, no de novembro, diga, eu pensei que non iba a haber lei da amnistía e si a houve. Pero non dixo que non iba a haber. Se houbera lei da amnistía, se houbera ese debate, eu non entraría. Pero é que cando haxa o debate da lei da amnistía, esa prove... A ver... A mí preocupa máis, de verdade, o tema dos excrementos dos estorniños. O sea, isto sí que o podemos arreglar. Pero, por favor, pero eso é demagoxia barata. Eu entendo que hai que arreglar os excrementos dos torniños e, oye, os problemas dos puríns no rural, claro que hai que arreglalo, é un problema. Pero é que vostede é querer facer escapismo e escapar dun tema... Por mire, a min preocúpame como galego e español, preocúpame eso. Preocúpame que haxa unha lei de amnistía. Cando a lei se produzca finalmente, o que digamos nun concello non ten nada que ver. Pois a min sí.
No Senado vámonos a opoñer frontalmente a eso. No Senado ímonos a opoñer frontalmente a eso, pero, bueno, a ver o que se dá feito. Eu o que lle digo é que, a ver, a relixión de partido está ben, pero estas cousas eu creo que hai unha parte do PSOE que eu pensei que vos estabades na parte nun sanchista, pero estou levando unha decepción. Bueno, é que aquí, claro, é que vostedes lideros Nico, e Nico é sanchista total. Claro. Se forades de... Bueno, a parte que ten máis pasado, eu non considero de Castilla-La Mancha pasado, porque vai ser o sustituto de Sánchez. Cando vostedes fagociten a Sánchez... Sí. No, nós estamos legitimados para traer isto. Bueno, por nós non vai quedar. Vamos a votalo. Por non vai quedar, eu considero que debiádelo replantear. E se non xa lle direi a Emiliano García Paje, xa lle direi que cando el lidera o PSOE, que os de Lalín son sanchistas. Porque teño boa relación con el, que o sepan, deronnos a antena de ouro en Aranjuez os dous xuntos, cando el era alcalde, eu tamén, e teño trato con el. Votamos? Eu vou votar en contra porque estou a favor da amnistía. Vale. Son sanchistas. No, non hai ninguna duda. Pero quero deixarlo moi claro. Pero, a ver se te poden nombrar, a ver se te nombran. E ti porque eres sanchistas, ti estás a favor da amnistía porque és sanchista, non? Non, estou por convencemento propio. Ti por convencemento propio. Eu creo que... Eu creo que... Que pensaba que algún de nós, pois eu quero deixar clara a miña postura, nada máis. É todo o tempo, por favor. Con ese PSOE non imos ben, Pois eu vou ben con ese PSOE. Non, vostede, pois asegurolle que van ir mal. Moi orgulloso. Asegurolle que vai ir mal, Mario. Pois votemos. Se pode votar 2 veces, voto. Sí, non pode. Vostede pode votar agora. Debería saber mellor onde ten a mão esquerda, debería sabelo. Vou votar que a dereita. Vote co que queira. Medela, non xa lo voto, ahora sí. Faltame María Karen e faltame, a ver, agora está. Votos emitidos 20, si 15, non 5, os 5 do PSOE e máis do Bloque Nacionalista, galego e abstencións 0. Grazas a compromiso por votar. Votamos 15 votos a favor e 5 en contra. 3 do PSOE e 2 do BNG. Mario, eu pareceme ben que queiras facer carreira política con Sánchez. Moción do Grupo Compromiso por a Lín sobre o CIS. Ten a palabra Rafael. Bueno, pois volvemos ao CIS. Eu xa digo que... Perdona. Estamos. Non, chega o tempo, non se preocupe. Eu xa digo que vai por diante que non é unha petición de comparecencia porque terei que ir ao seguinte pleno. Señora Concelleira de Sanidade, que, por certo, outro día pensei que era Carmen Canda, vexo que xa non é. Señor alcalde, se vostedes queren dar explicación sobre a situación do CIS, os avances, porque non se están cumplindo, nos retiraremos esta moción, pero pedimos, o sea, para que non teña que ser votada, pero si pedimos explicacións no pleno de por que o anuncio, por exemplo, que fixo a conselleira Etel Vázquez no mes de xaneiro de que iba a estar feito o remate do verán non se cumple. Se a día de hoxe sabemos definitivamente que especialidades vai haber no CIS, se sabemos definitivamente que tipo de ambulancias van ter, se teñen unha data agora seria e calculada de cando pode entrar o primeiro paciente en este centro de saúde. Eu quero lembrar que este CIS, según o convenio firmado por quen lles fala nome do goberno anterior, e o conselleiro Almuña tiña que estar en funcionamento a finais do ano 2019, deronse varios plazos máis,
E o último foi pola propia conselleira, creo que estaba o Conselleiro de Sanidade tamén aquel día, a finais do verán presente, o que acaba de rematar climatolóxicamente non tanto, pero si o seu período, por así dicirlo, que xa entrou o outono, non? E pouco máis, eu entendo a utilización política das cuestións, porque todos máis ou menos facémolo dentro das nosas posibilidades. Aquí chegou a convidar pouco antes das eleccións a veciños, alcaldes de barrio, para que visitasen o CIS. Chegaban conselleiros, dende que pasaron as eleccións, aquí non hai unha sola noticia mínimamente trascendente sobre plazos, sobre equipamentos. Preocúpame moito especialmente o tema das ambulancias que iban a dispor e, insisto, as especialidades que finalmente van a poder estar en este CIS. Este sí que é un tema neurálxico para Lalín, debo decilo, non como outros que ao mellor debatimos en este pleno, ou que temos debatido en este pleno incluso minutos antes, e, polo tanto, e máis, tendo en conta como está a situación do actual centro de saúde ambulatorio, que xa temos dito aquí algunha vez que parece un centro de saúde do malecón da Habana, por como está apuntalado por detrás, de xeito vergoñento, as queixas que hai por parte dos empregados sanitarios, dos profesionais sanitarios, sobre o seu funcionamento, sobre o seu estado, pois a mí gustaríame que houve a Concelleira de Sanidade, e así se estrea tamén nas tarefas dos plenos, o señor actual alcalde, pois tivesen a ben contestarnos, e nós con moito gusto retiramos a moción, porque non é unha petición de comparecencia formalmente. Moitas gracias. Ben, eu se quere contesto yo que sei, e xa despois decide vostede se continúa a moción ou non. Pois non teño inconveniente. Sí, no, pero eu se quere, como despois, cando eu interveña, despois eles non interveñen porque teñen unha intervención sola de 3 minutos, eu case prefiro dicilo antes. E por dolle a palabra a eles. Vale, digo porque ao intervir eu... Ben, con respecto ao CIS, eu quero lle explicar o que sei. As obras, sábese cando empezan, non cando acaban. Eso pásanos a todos. É dicir, agora vaise licitar o edificio de medio rural. Ten un período dito, xa está adxudicado a unha empresa. Eu calculo que empezarán no que queda de ano. Eu xa sei que o prazo co que vai adxudicar a Xunta de Galicia o edificio medio rural non se vai cumplir. Xo sei, e afirmo desde aquí. Por que? Porque non se cumple ningún, porque as empresas sempre queren rascar máis para coller as obras, digamos, afinan a puntería para poder ter dereito ás obras. E logo despois non lle dan os datos, e ao non lle dar os datos intentan cos directores de obra excavar o máximo que poidas, que é legítimo e que é normal. Entón eu vou dicir o que sei do CIS, hasta agora, porque además estamos preocupados por el e estamos intentando, inda que non salen noticias públicas, estamos facendo cousas. Eu vou dicir o que sei do CIS. O CIS, en principio, dito polo dono da empresa, o señor Ramírez, dito polo dono da empresa, que topei no outro día nun restaurante, comendo, acercouse a tomar un café comigo, e me contou, preguntei como iba o tema da obra, e polo que me dice a empresa é que contan rematar no ano deste ano, que contan rematar antes de diciembre. Eu, eso, prefiro poñelo en cuarentena, ese é o que me dixo. Calculo que se conta rematar antes de decembre, que antes de decembro non é posible, e que será no primeiro trimestre do ano que ven. Sí, pero nunca se cumplen as prediccións de obras, nunca, ni siquiera nas obras máis fáciles. Ni siquiera, mire, hoxe vamos fazer unha visita, a primeira visita ao tanque de Tormentas. Eu xa sei que non se vai, mire, non sei, vou preguntar hoxe cando se acaba. E xa sei que o que me digan que non vai ser posible. Xa sei que vai ter un retraso, seguro, porque a teñen absolutamente todas as horas. Entón, eu agora digo cando empeza unha obra, pero nunca quero afirmar cando acabe. Outro día preguntábame cando vai acabar a calle Arenal. Eu dixenlle que non sabía, porque non quero dicir unha data. Si a mí me di unha data a empresa, pero non quero afirmalo, porque despois ao mellor quedou mal, porque non son eu dono da empresa. A empresa ten as súas estrategias para intentar legitimamente quitar o máximo posible. Entón, mire, a empresa a min díxome que remataban no ano deste ano, hacia finales. Calculando como están as cousas, eu calculo que máis ben será a primeiros do ano que ven que no final deste ano, porque inda que vai a obra moi avanzada,
pois aínda ten moitos retoques internos que levan moito tempo facelos, porque ás veces eses detalliños pequenos costan moito. Entón, eu calculo que a obra estará rematada no primeiro trimestre do ano que ven, a pesar de que din que vai terminar no ano deste ano. Logo, despois, a Xunta fixe unha licitación, faltalle por facer outra sobre o amoblamento interno. Entón, calculemos que desde que a empresa entrega a obra, hai que poñerlle un plazo de 3-4 meses para que a amueblen e lle metan a maquinaria e logo facer o traslado. Iso é, en principio, a previsión que hai. Pero eu non podo, porque non son Consellería de Sanidade, nin son Consellería de Infraestructuras, que é a que ten a obra adxudicada. Entón, ahora mesmo esa pelota está no tellado da directora de Infraestructuras, que é Etel Vázquez. Cando acaba a obra, perdón, Etel, cando acabe a obra física, pasa a Consellería de Sanidade, e aí xa empeza co equipamento a Consellería de Sanidade. Entón, ese é o proceso que falta para o CIS. É dicirlle que eu estou pendiente deso porque xa non é a primeira reunión, nin a segunda, nin a terceira, porque tamén lles aclaro aquí, e xa aproveito porque non ten ningún problema para falalo en privado, que contaba ter unha reunión de portavoces para contarlo. Desde a Consellería preguntaronme se nos queremos quedar con o ambulatorio vello. Eu dixenlle que sí, pero en que condicións? Entón, a ver, estamos negociando o ambulatorio vello, hai que vacialo de xente para poder apuntalalo e logo facer a parede detrás nova, porque con xente dentro obviamente non se pode facer. Entón, non é unha obra costosa, pero neste momento que sepades que están os técnicos municipales valorándoa para ver perxuicios e beneficios. Entón, nós queremos o ambulatorio vello para o Concello, porque nos daría... É moi grande, non vos podedes imaginar o grande que é. Eu estuve ali dentro, é moito máis grande do que a xente pensa. Non, me refiro que como está compartimentado, en moitos despachos, parece pequeno, pero non é. Son 3 plantas, pero, sobre todo, a de baixo é enorme. Entón, a nos interesa, eu dixen, para o Concello de Lalín, sí nos interesa ese edificio. Pero, claro, interésanos que se nos pasen en perfecto estado de revista. O que me din é que, claro, que a Xunta, cando acabe de ter ali o uso de sanitario, volve ao Estado. E o Estado, é dicir, o Ministerio, é quen despois non lo cede ao Concello de Lalín. Hai a posibilidade de que a Xunta, nunha negociación Xunta, Estado e Concello, xa nos quedemos nós directamente con el. Eso adiantaríamos a cesión, entre comillas, un ano. Ahora, eu quero ver o que custa arreglalo, porque, obviamente, eu non quero pagalo desde o Concello de Lalín, porque o Ministerio collelle a Xunta o edificio, pero en perfecto estado de revista. É dicir, que a Xunta tería que arreglalo. Entón, estamos negociando como podemos facer para que eso, como podemos facer a obra que costa arreglalo, que sin xente non é unha obra moi costosa, porque é que a parede hai que pilotar e facer unha parede detrás. É un proxecto pouco costoso. Pero vai unido, porque xa queren, é que eles, que é inminente, é porque a min estánme presionando para que tomemos unha decisión. E eu quero, pero quero que mo pasen arreglado. Non. Non, eses datos non os temos no Concello. Non, eu digo que as conversas que teño, eu calculo que o edificio estará acabado este ano, pero xa non quero asegurar nada. Probablemente, eu xa lle poño para curarnos en salud o primeiro trimestre do ano que ven. E despois, é cando ven o paquete da Xunta. E o paquete da Xunta, ahora mesmo, está no licitando. Non se sabe nin se poñen isto ou aquelo, nin tal. Porque vostede foi ao baño cando falamos o señor Cuña e eu. Pero aquí mo vou dar a palabra. Pero, a ver, o señor Cuña dixo, se me dá unha explicación coherente, retira a moción. Entón, eu vou dar a explicación e despois intervidir vos, en vez de ser ao revés, porque ti non vas a intervir e despois non tes intervención. Sí, pero non te decir por demais grupos, se se debate non poden falar.
Non, ao revés, ao revés. É que levantáchete, Paco. Que teñades argumentos para o vosso debate. Dixo o contrario, Paco. É que, cando eu dixen vou dar unha explicación para ver se a retiras ou non, dixo o contrario, dixo, e logo non teñen turnos... Non deixan falar, cando non dan explicación, A ver. que isto coñecemos todos. A ver, ó. Debe ser unha moción nosa. A ver, Non dan explicación, sí. pero unha moción vosa, se ti a pactas connosco, e te chegamos a un acordo, cal é o problema? A ver, o señor Cuña dixo, eu esa moción, se me dan unha explicación e a considero coherente, retíroa. A ver, Paco, cando non queres entender... Mira, para ir ao baño vas ter que pedir permiso por escrito, porque se estuveras aquí xa non había ese problema. É que levantaste, te marchaste, e depois non o sabía. Bueno, vale. Pois moi ben. Pero se vamos a... A ver. É que igual unha cousa miña, cunha moción terá, entende, as intervencións que ten. Pero é que as intervencións non se lle quitou ninguna. Eu simplemente adiantei a miña, punto. Que 7 minutos. E depois ainda temos cambios. A ver, Paco, tranquilo que che vou dar a palabra. Veña. Ten a palabra... Temos eso, vostede, e non do turno. Home, e que as reglas de xogo, entende. Bueno, cando empece a moción, estás atento á primeira posición e despois vas ao baño. Paco, tes a palabra. Non vou falar. Perdón. No, pero... perdón. Ariana ten a palabra. Vale. Primeiro que estamos aquí a todas as horas dicindo que se Feijóo fose presidente, Feijóo foi presidente da Xunta e o CIS é un lameiro. Bien, na sociedade na que vivimos hai dúas cousas que garanten a igualdade entre todos. Unha, a educación e outra, a sanidade. As dúas, evidentemente, públicas. Vale. Quizás iso precisamente é o que non vos gusta, entendo, ou que vos molesta, que todos sexamos atendidos igual. Vale? Porque, ao ser atendidos igual, perdes unha grandísima capacidade de negocio, o negocio da papeleta. Paseástervos por diante, por detrás, por dentro e por fora do CIS. Varias veces puxestes o casco solo por falta de dar masa, porque ali xa estivestes, Ben, e ainda isto en precampaña e campaña anterior. Ben, dan máis rentabilidade política esas obras que as comidólas xa, incluso. Vendéstela en infinidade de veces. Estará feito, estará rematado, estará funcionando, pero non está nin feito, nin rematado, nin funcionando. E non ten trazas de estar. Non levamos un atraso desde que acabou o verán hasta agora, porque o verán acabou fai 7 días. Levamos 4 anos de atraso. 4 anos, vale? Como coas eleccións de pedáneo. Un mínimo atraso levamos. Imagino que vós, polo menos os que estades con dedicación, non iredes ao ambulatorio vello. Digo, bueno, se ides, que sensación tedes cando entrades ali? Porque, despois de agardar 12 días, no noso caso, por exemplo, por unha consulta presencial, entrar ali dá como a coraxe. A min daríame coraxe. Estamos nun centro de saúde que ten apuntalamento por detrás e imagíname que os veciños, cando vos ven pola calle, vos preguntan: isto ten fecha de acabar, non ten? Cando lles contestades, se é que lles contestades, sabedes que dicirlle en concreto ou non o sabedes, como acabo de darme conta agora, porque nin se sabe, era para final de verán, era para final de ano, e vostede, señor alcalde, acaba de dicir que calcula que será para o primeiro trimestre do 2024. Ben, ao principio adiábase por a pandemia e pola guerra de Ucrania. Iso xa non é comestible. Bien, a pandemia debería deixarnos claro que a sanidade forte e pública é o único que nos pode salvar a vida. Pois en Lalín vese que non. En Lalín non. Vale. Ides a agardar para as próximas autonómicas para sacar a fotiño para a inauguración ou davos vergonza xa? Bueno, ou quizáis o verán do que falábamos era o do ano que ven, e non me dei conta. Gracias, Adriana. Turno para Xoe. Ten a palabra Alba Forno.
Ben, pois, neste punto non vou facer unha hemeroteca dende o comezo, cando se falaba de hospital ou de cara lá polo 2009, cando Feijóo visitaba Lalín reiterando unha vez máis o compromiso para a construción deste centro, porque non me vai dar tempo. Dende aquelas o certo é que xa choveu. Entre esas datas e o día de hoxe vimos portadas, vimos deceas de noticias, de novas que coparon a prensa falando do CAR, do CIS ou como lle queiran chamar, pero ese centro a día de hoxe, os e as lalinenses, o certo é que non o teñen á súa disposición. E isto ocorre despois de que en xaneiro deste mesmo ano anunciaran dende a Xunta un novo prazo para a apertura. Diz que o CIS estaría a comezos deste mesmo verán. O certo é que, efectivamente, xa demos a benvida ao outono e nada se sabe de cando vai estar. Agora dixonos o alcalde que conta en rematar antes de final de ano, pero calcula que o primeiro trimestre do 24, a ver se para o segundo semestre podemos estrealo dunha vez por todas. A nos preocupanos esta situación, por suposto que sí, porque o que temos cae en 100 anacos. Un día está sen luz, outro sen calefacción, noutro corredor hai goteiras, etc. Esmorece por cada recuncho sen que ninguén faga nada, e contando con que algúns e algunhas miren cara a outro lado. Por certo, alégrame saber que temos a opción de quedar con ese espazo. Pero tamén nos preocupa, quizáis o que máis, é saber o que vai a levar dentro, porque é certo que precisamos un novo centro, pero non é menos certo que precisamos máis e mellores servizos. Non é de recibo que calquer veciño ou veciña teña que agardar máis de 10 días para ter unha cita co seu médico de cabeceira ou co seu pediatra, porque a opción que lle queda é conxestionar máis do que xa están as urxencias e tamén esa minúscula sala que temos para elas. Non é de recibo que a veciños e veciñas lle cambien o médico de cabeceira para outro, porque algún dos que hai, pois agora compartímolo con outros concellos. E non é de recibo que no verán houbera tempadas coa metade da plantilla atendendo aos doentes. Isto é o que nós non queremos para o CIS. Todo o que non é de recibo é froito da política do Partido Popular durante máis dunha década na Xunta, dunhas políticas que apostan polos recortes e que apostan pola merma na sanidade pública. E isto creo que o ve calquer veciño ou veciña. Un modelo que vai encamiñando a cidadanía a utilizar a sanidade privada. Pero claro, a sanidade privada utiliza quen pode, non quen quere ou quen o necesita. E, por suposto, antes de rematar, non quero esquecerme da ambulancia, esa que prometeron tantas veces. A última vez anunciaron unha campaña electoral, daquelas eu mesma dixen que eso non era máis que a fume, e polo de agora non vimos esa ambulancia de soporte vital avanzado e, por suposto, tampouco vimos a medicalizada. Agardaremos a este novo contrato que está a piques de saír, esperamos que de unha vez por todas se teñan en conta as necesidades dos e das larinenses. E remato. Moitas gracias. Señor Cuíña. Sí, para rematar, despois das explicacións dadas, este grupo retira a moción, pero dicindo que despois das palabras do actual alcalde, antes do verán vai ser imposible que entre un só paciente no CIS. Agardemos que queden as mellores condicións posibles e coas máximas especialidades polo ben de todas e todos. É unha obra histórica, unha obra que traballaron varios gobernos municipais de diferente signo, feita neste momento por fondos europeos aplicados pola Xunta de Galicia, e queremos que ten que ser unha obra importante para as próximas décadas. Por iso, de aí a súa importancia e a importancia deste debate para ter as cousas claras. Retiramos a moción. Moitas gracias. Moitas gracias. Entón, retira esa moción. Xa non se vota. E vamos co moción do PSDG-PSOE para a reapertura do parque canino próximo á estación de autobuses. Queren defender eso. Alba, ten a palabra. Ben, pois hoxe temos aquí o exemplo máis claro das dúas maneiras totalmente contrapostas coas que esta corporación entende o pleno. Está a do Partido Popular, que ve neste pleno un espectáculo, unha oportunidade para querer dar leccións dende a demagoxia con propostas sobre política nacional nas que non temos nin arte nin parte, que non serven para outra cousa, máis que para Avelino saque o seu minuto de gloria para colgar nas redes. E logo está a posición da oposición, a postura que sempre defendemos no noso grupo, no que teño a honra de ser voceira. Sempre traemos este pleno propostas sensatas, realizables e dirixidas a mellorar a calidade de vida dos nosos veciños e veciñas. Propostas como a que hoxe traemos aquí
para que se volva a pôr en marcha en funcionamento o Parque Canino, un servicio público que foi pagado por diñeiro dos petos dos cidadáns e que nunca debeu pecharse. Por moito que hoxe, case con seguridade, defendan que o pecharon porque prometeron na campaña electoral, saben como a min que ese parque funcionaba ben, que tiña un uso importante e que nunca provocou ningún problema. Todo o contrario, era un lugar de convivencia, un lugar de interaccións entre os cans, pero tamén entre os seus donos. Era un parque, en definitiva, onde había vida e que lle daba vida á zona. Vostedes pecharon-no. Preferiron mirar polo seu interese, polo interese partidista, e pagarlle o favor a unhas cantas persoas no 2019 que fixeron ruído con este tema. Que casualidade da vida acabaron sendo colaboradores seus ou mesmo indo nas súas listas. Fronte á eliminación de servicios, fronte á crispación e fronte ao partidismo, nós apostamos pola convivencia, por ampliar servizos e polo benestar das mascotas, pero tamén dos donos. Hoxe traemos esta moción porque creemos firmemente que o Parque Canino da Otero Pedrallo é unha instalación boa para Lalín. É un espazo que construe e, por suposto, é un parque con moitos mellores condicións do que vostedes fixaron no Pontiñas. O que está pechado é céntrico e, aínda que para vostedes quedaba pequeno, o novo que fixeron aínda é máis pequeno. Vostedes saben igual que a min e que a todos os larinenses que non ten ningún sentido seguir mantendo este parque pechado, cando podería seguir prestando un servicio con normalidade. Por iso, pídolle e pedímoslle, sendo o máis construtivos posible, que o reabran. Teño que recoñecer que a verdade é que pensei que non se atreverían a pechalo, pero non porque non fosen capaces de facer calquer cousa, non me malinterpreten, senón porque estou convencida de que viron igual que a nós que nunca dou problemas, que funcionaba ben e que foi utilizado de maneira responsable polos seus donos e polos cans durante 5 anos. Esta é a realidade obxectiva. Non sei onde están os cheiros dos que falaban, a suciedade da que falaban ou a degradación da contorna da que se falaba no 2019. Poden seguir defendendo o indefendible, pero o certo é que no fondo saben que non hai razóns para este peche. Deixen de lado o partidismo e o revanchismo e rectifiquen. A política tamén consiste nisto e non pasa nada. Benvidos sexan os que saben rectificar sempre que sexa para o beneficio dos nosos veciños e veciñas. Remato pedindolle unha vez máis que saquen o candado e que reabran este servicio público, non vayan en contra dos animais e dos seus donos e contribúan a facer un Lalín mellor. Moitas gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Quen fai? Quen intervén? Ten turno Ariana. Vale, eu quería empezar con unha reflexión que fago sempre no meu traballo e que posiblemente tamén sexa útil na vida, que é que se fai cando as cousas saen ben, están ben, funcionan ben, pois seguilas facendo igual, non cambialas. Pois isto podería aplicarse en todas as partes, excepto aquí no Concello de Lalín, porque aí a lógica non vai así. Facían falta un parque canino, fixose o parque canino, invertiuse diñeiro nel, era cómodo para os veciños, estaba nunha zona onde a xente se animaba a usar, porque estaba relativamente cerca, o espacio podría ser maior, pero era un espazo aceptable e funcionaba sen dar problemas, dando un servicio aos propietarios que o reclamaron. Incluso, como un dato curioso, cando vostedes entraron ao goberno, cesaron as queixas públicas da zona. E foi daquela cando decidiron trasladalo. Trasladástelo a unha zona onde ninguén vai levar o can, porque se levas o can ata ali, pasealo polo Pontiñas e paseas ti tamén. Ben, por capricho, invertiuse nun parque de menor superficie, invertíronse 20.000 euros. Xa sabemos que vos en cartos non escatimades, porque ao non ser vosos, que máis ten 4,40. Pero, dixestes que o outro era pequeno, pois este é máis pequeno, que non era idóneo para os usuarios e tiña e ten menos uso que o que había anteriormente, é que a xente non o quería cerca das casas. Bueno, o malo dos parques caninos das vilas é que están dentro das vilas. Vale. Como o parque da estación seguiu aberto, pois fostes ao bravo. Cadena, candado, pechadura e andando. O vosso interés polo servicio que se lle presta aos veciños, para min, é digno de estudio. Pero o interés polo benestar animal xa é unha... Vamos, iso sí que é un cabalo de batalla. Porque, bueno, vimos no pleno anterior, a raíz do debate da Lei de Benestar Animal, Avelino, que burras e cabras
ou burros e castróns non entran dentro da lei de benestar animal da que falábamos porque son animales de produción. Dígocho para que o teñas en conta para a próxima vez. Foron, por mala sorte. Co resto da lei estás de acordo, non? Por mala sorte. Co resto da lei estás de acordo, xa que a liches toda. Fomos os primeiros en denunciar o peche do parque sen previo aviso e é evidente que votaremos a favor da súa reapertura e do mantemento do seu estado idóneo para o seu uso por todos os propietarios que o desexen. E remato. Moitas gracias. Turno para compromiso. Ten a palabra Iria. Ben, bos días. Na Rúa Fonte Sanguiña foi feita unha infraestructura necesaria no momento, impulsado polo Goberno de coalición. Entendemos que estar pechando e abrindo outro parque non é por causas justificadas, senón por intereses de xente afín ao goberno, xa que a infraestructura era ben aceptada pola veciñanza. Fíxose un gasto innecesario noutro parque canino, que non está nin utilizado, outro despilfarro máis de cartos. Por iso, o Compromiso apoia a proposta dos compañeros do PSDG e pedimos a reapertura do parque canino. Grazas. Moitas gracias. Abelino ten a palabra. Ben. Non tedes segundo turno. Sí. Vou primeiro empezar con dúas reflexións. A primeira, señora Forno, nos vídeos en TikTok, xa que vostede os sacou, eu recomendolle que vostede, que tamén nos sube dos plenos, que os faga moi máis cortos, porque sube a intervención toda e así vellos menos xente, que se fai demasiado extenso, xa que vostede me daba leccións. Falando sobre a lei de benestar animal, eu vou ter prudencia de falar, porque despois, se falo de cans, burros e demais, resulta que me traducen ao chino, ao portugués e demais vídeos que víamos estes días. Dito isto, señora Forno, claro, vostede dicía que o argumento é que o prometéramos en campaña. Claro, é que nós somos do Partido Popular, non dos Partidos Socialista. Nós o que prometemos en campaña intentamos cumplilo e intentamos dar cumplido as cousas que nos comprometemos e intentamos ser serios e rigurosos co que lle dicimos á veciñanza. Pero antes deso, e de seguir en materia, quero lle facer unha pregunta. Antes dese parque, propúxose facer o parque canino noutro sitio? Vostedes son coñecedores se se propuxo facer o parque canino noutro sitio antes dese? A súa concelleira? Propuxo, sí, se propuxo facer antes noutro sitio. Voulle responder eu, sí. Propuxo facelo onde auditorio. E sabe que pasou onde auditorio? Que se reuniron ca AMPA, a AMPA dixo que non quería saber nada do parque ali, que non lles gustaba ali o parque, entón vostedes que fixeron? Pois aquí como a AMPA non quere, trasladámoslo. Entón, pois un día paseando, decidiu de poñer ali o parque. E cando nós lle dicíamos que se reunira cos veciños, non se reuniu, a pesar de que lle pediron reiteradas reunións, non se reuniu. Por que? Porque sabía cal iba a ser a posición dos veciños, e é que ali non querían o parque. Nós escoitamos a veciñanza, nós comprometémonos a sacar dali o parque, e así o fixemos e así o vamos a cumplir. Claro, fala vostede de céntrico. Está máis céntrico o auditorio que este parque canino, por exemplo, destes edificios? Dígame vostede se o parque primeiro que vostedes propoñían xunto ao auditorio está máis céntrico co parque que propoñíamos nós e que fixemos nós. Fala vostede de que o parque non se utiliza. Recoñezo que pase a pouco polo puntiñas, porque antes de comenzar as obras teño aquí reiteradas fotos con cans utilizando o parque canino que poñemos nós. Co cal, non me fale nin de centralidade, nin me fale, porque o máis importante, e vostede dicía aquí, o máis importante da política é escoitar a veciñanza. Cousa que vostedes non fixeron, e por eso ese parque xerou todos os problemas que xerou. E nós, como dixemos no seu momento, vamos a cumplir, e estamos cumplindo co que dixemos. E dixemos que aquela non era a ubicación adecuada, porque os veciños que viven ali non están de acordo con eso. Moitas gracias, Abelino. Turno para Alba Forno. Gracias primeiro polos consellos de influencer, a verdade é que a mí non me saca moito sono. Di vostede que cumple unha promesa electoral a pesar de saber que sacarlle servicios e empeorar a vida dos larinenses e das larinenses. O que está facendo hoxe o Partido Popular neste tema é o ridículo, porque con este parque o que fixeron foi iso dende o primeiro momento. A nosa compañeira Celia Alonso fixo moito fincapé para poñer este parque en marcha
para dar cobertura a unha demanda social. E fixo, despois de analizar moitas ubicacións, sí, e reuníndose cos veciños e veciñas, e as sabendas de que estas instalacións sempre poden ser polémicas. Escolleuse esta zona porque tiña superficie suficiente, porque tiña sombra e porque era unha ubicación relativamente céntrica e, ademais, unha zona a que moitos donos xa levaban a xogar os seus cans. Si, ten. Agora, o que vemos é que os donos siguen levando os seus cans ali. O que pasa é que pasean, en vez de por dentro do parque canino, pois por fora, xa me dirán o beneficio. Non lles importou gastar 25.000 euros en facer un parque novo moito peor que o que había e pechar un que no seu momento xa custou 12.500 euros. Logo din, según para que cousas, que non teñen cartos. Saben a que me recorda isto? A piscina que se abandonou, que funcionaba perfectamente para facer outra peor. Por riba, demostran a súa incoherencia cando Crespo decía en 2019, e leo textualmente, la ubicación non é idónea para los futuros usuarios porque tiene moi pouco espacio. Isto mesmo repetiu no pleno de abril de 2022. Decía que carecía de espacio suficiente. Pois ben, o Parque da Fonte Sanguiña, 1.200 metros cuadrados, e o parque novo que fixeron alá abaixo no Pontiñas, 800 metros cuadrados. Toman a xente por parva. Votaron 5 anos sen pechar o parque. Dicían que por non perder a subvención, pero a realidade é que non tiñan nin idea de que facer. Improvisaron. Quixeron ir á avenida Xosé Cuíña. Curioso. Pensaban que os veciños desa zona si ian querer un parque, se tanto molestaban este tipo de parques. Ou hai veciños de primeira e de segunda, según a zona. Pensaron que era boa idea levar o parque canino ao lado dun centro comercial. Ao final, tiveron que recuar e leválo ao Pontiñas, algo que non ten sentido. Non ten sentido porque non está céntrico, non ten sentido porque ninguén vai levar o can ali de noite, porque nadie vai ali de noite pasear e porque hai pouca luz. E claro, a primeira hora da mañá, já a última da tarde, aquí en Galicia e aquí en Lalín, pois é de noite sempre, casi todo o ano. Queren saber cal é a opinión da xente de Lalín? Pois poden non ver moi fácil. Saleu fai pouco nas noticias da TVG e preguntaronlle a todas as persoas e ningunha delas estivo en contra do parque canino. É tan sinxelo como ver ese recorte. Pero nada, reabrir o parque non ten custo, o seu mantemento non lle xera custo, sexan valentes, sexan honestos, teñan altura de miras, rectifiquen e reabran o parque canino para dar servizo á xente. Moi ben. A verdade é que o PSOE ten unha lección ben aprendida, pero a min dame moita pena, porque traedes uns argumentarios traedes uns argumentarios de pena e que pensades que ademais descubriste a pólvora e que antes de vos non se rexía nada. E mire, con todos os defeutos e con todas as virtudes, nin temos a religión que ten o Bloque Nacionalista Galego de dar carnés de galeguismo e de galeguistas, nin temos, nin nacionalistas, nin exclusivos que teñen eles, polo visto, que o pensa a UPG, nin temos esa religión, nin tampouco compartimos para nada esta deriva que ten o PSOE moderno, o PSOE do século XXI, o PSOE sanchista do que tan orgulloso se sinte Mario e que é unha trampa para propios estranos que algún día se darán conta, porque eu creo que Pedro Sánchez pasará a historia por un felón, políticamente falando. E xa virán tempos, non é que non me puxen o tempo para min, Entón, a ver, Alba, non somos coherentes co que dicimos. Entón, cando nós prometemos que se gobernamos, pois facemos unha cousa e intentamos facela. E iso foi o que pasou co Parque Canino, nin máis nin menos. E vostede non veña con argumentos de perogullo porque nós prometemos eso. E, polo tanto, temos que facer o que prometemos. Nós agora fixemos un programa electoral, co que acabamos de ter uns resultados electorais. Vamos a intentar cumplir o noso programa, non o de vostedes. Vostedes tiñan un programa e, obviamente, non vamos cumplir o programa que tiñan vostedes, vamos cumplir o programa que ganou estas eleccións. Por tanto, nós vamos facer cousas que están no noso programa e vamos pechar outras que non están no noso programa, pero que consideramos que son máis útiles para a lei. Por tanto, eu creo que podedes dar as voltas que queirades, pero nós procuramos ser coherentes co que prometemos. Así que, en breve, saberán vostedes que, porque eu creo que non
non o teñen claro, que nós cando levamos no programa unha cousa queremos cumplila. Outra cousa é que non a demos cumplido, porque xa lle digo, todo o programa que levamos é imposible de cumplir, pero sempre facemos unha proposta de máximos. E pois cumplimos o que podemos. Se damos cumplido o 70%, estupendo. Se damos cumplido o 50%, pois é porque non demos cumplido o 70%. E o 100% nunca se dá cumplido porque, Alba, é como se vostede non se dera conta de que cando se vai aos sitios na campaña é distinto de cando se vai despois da campaña. E calquer partido, e isto tamén vai para Ariana, pois calquer partido que venda as obras é o máis normal do mundo. É dicir, eu segurolle que vou intentar vender as obras do helicóptero, vou intentar vender a obra do edificio de medio rural, vou intentar vender a obra do tanque de tormentas, vou intentar vender todo o que fagamos, todo, eso é lexítimo. Que pensan? Que yo vou deixar vender a vostedes? Home, sería parvo pola miña parte. Eu creo que un grupo que fai unha proposta e se consigue ten que vendela. Eso non lle pode parecer mal a ninguén. E a vostedes é como se lle parecera mal que a vendéramos. Claro que vendemos, claro, pero é lexítimo vendelo. Non temos que ocultarnos por vender unha cousa que fixemos. Que a vendemos 10 ou 12 veces. A xente é moi lista e colle a parte que quere, xa teño dito máis veces que o máis burro en Lalín fai avións. Así que desde que Loriga fixo voou a Madrid, de Madrid a Manila, aquí temos clases de aviación intensivas desde que ele aterrizou despois máis tarde no Toxo. Así que non. Eu que lle digo é que cando ti vendes unha cousa unha vez é pouco, dúas ao mellor é pouco, cando vender 100 ao mellor é moito, pero é que o ciudadano é listo, esa colla parte que lle interesa, dá igual que o digamos 100 veces que a 500.000, vai ser o mismo. Por lo tanto, bueno, que nós o intentemos vender é perfectamente legítimo, Ariana. Alba, remato dicindo que nós somos coherentes co que propoñemos, aínda que poidamos, en algún caso, estar equivocados. Nós non somos infalibles, pero sí que queremos cumplir o que prometemos. E iso prometémolo e por iso cumplimos, non por outra cousa, non por facerlle unha amoladura ao PSOE nin ao goberno anterior, simplemente por cumplir o que nós propuxemos. Votamos. Perdón, retírase. Non, que esta é outra. Perdón. Non tuve un lapsus, pensei que estaba na moción anterior. Votamos, nós estamos en contra polas razóns que dixo o noso voceiro, polo tanto, espere que voten a votación, votamos. Non vos equivoquedes vos, que outro día un socialista casi lle dá o goberno a Feijóo, Votos. Inda que pensedes que non, dito por pose, hai tensión. Cando estás votando algún tema, a ver, eu vivino, polo tanto eu tonto non son moi listo. Un propio diputado do PSOE que coñezo de Galicia dixome a min: Pepe, non sabes a tensión que nos meten para votar, e parece que tes todo claro e estar nervioso para votar. Porque, bueno, houve un voto que decideu unha lei, un voto do PP que decideu unha lei. E outro día houve outro diputado noso que tamén votou a fora. Entón, quero dicir que, a ver, hai tensión para votar, e a xente equivócase, que non é nada infalible. Por lo tanto, claro que hai tensión. Sí, foi a equivocación. Hombre, obviamente, non? 20 votos emitidos, en contra o PP 11, como eran os outros votos, por Rei que César. En contra 11, e a favor... E a favor... Perfecto. Vamos co punto seguinte, a moción do BNG, posta en marcha dunha rede de transporte para igualar a mobilidade da veciñanza do rural e urbano. Quen fala? Ariana ou... Ariana, ten a palabra Ariana. Perdona, espera un segundo. A ver, aí vai. Ariana, ten a palabra, 5 minutos. Vale. Ben, no rural hai aproximadamente 9.000 veciños, que sería case a metade da población do concello, e non son veciños de segunda, non son veciños que teñan menos obrigas nin menos deberes que a xente que vive no casco urbano, polo tanto, debían tamén ter, bueno, os mesmos dereitos, ser tomados en conta.
e hai unha chea de medidas que se poderían levar a cabo para facer máis atractivo o rural para a xente que xa vive nel, para a xente que se animaría a sentarse ali, e aquí, a pesar de estar no 2023, en Lalín a xente pide cousas de sentidiño común, que xa deberían darse por feitas. Accesos dignos, ampliación dos servicios básicos, internet de calidade, actividades culturais xa sería un soño. E, dende o BNG, entendemos que non se pode facer todo xunto, pero o que sí que se debe é ter vontade de facelo. Neste Concello, creo que hai unha maneira lixeiramente pouco respetuosa por parte do Goberno para tratar ao rural e aos que residimos e residen nel, e moitos exemplos podo poñer deste caso, uns que se me ocurren, que vexo todos os días, contenedores de basura abarrotados que botan días sin recoller, traídas prometidas e tubos de saneamento que desaparecen misteriosamente, camiños agrícolas que gandeiros e agricultores sufren o seu uso cando nós aquí enchémonos de presumir do sector, eses camiños son unha vergonza, desbroces por festas de parroquias, etc. Hai moitas medidas para coidar eses veciños, e vos sabedelo igual que a min, e, repito, só fai falta vontade que eu entendo que tedes. Unha desas medidas é a que traemos hoxe coa nosa moción no BNG, que é dotar ao rural dunha rede de transporte para igualar a mobilidade e facilitar a mobilidade entre o rural e o casco urbano. Dita medida, facilitaría moito os desplazamentos e fomentando a mobilidade nas parroquias. Poderíase combinar un servicio de bus e de taxi facendo un convenio co colectivo deste Concello e así os costes estarían optimizados e o servicio sería máis amplio. E aforraríalle moitas incomodidades e moitos gastos, moito gasto de diñeiro a moitos veciños. Sobre todo, eu creo que a dous colectivos bastante sensibles neste caso. Un, a xente maior, que tería unha liberdade tremenda para levar a cabo os traslados da vida rutinaria, e outro colectivo, os mozos. Pensemos en cousas como visitas médicas, clases particulares, entrenamentos, deportes extraescolares, coidados varios, xestións bancarias. Aínda que eu entendo, nós entendemos que este servicio é complexo, dotaría o rural dunha conexión que é básica para o seu desenvolvemento sen trabas no día a día. Os veciños das aldeas son de primeira, non podedes acordar deles só no período electoral, porque existen os 365 días do ano, eles e as súas necesidades. E, polo tanto, para rematar, solicitamos a posta en marcha desta rede de transporte que iguale a mobilidade de todos e todas. E remato. Moitas gracias, Ariana. Turno para o PSOE, quen fala? Mario ten a palabra. Bueno, moi bons días. É verdad que son moitos os veciños do noso rural que teñen que desplazarse a Lalín por distintos motivos, non? Xa sexa para mercar, para ir a ambulatorio, farmacia, fisio, piscina, etc. Ou vida a Lalín porque lles dá a gana, simplemente. Pero moitos deles non dispoñen de medios para desplazarse, ben porque non teñen vehículo ou non poden, ou non deben conducilo debido a súa idade, non? Polo tanto, entendemos que é unha necesidade facilitar o desplazamento a esta xente. E isto é un traballo deste goberno, que non queremos que volva a esquecerse do rural, porque sempre falan do mandato do rural, sempre din o mismo, pero a verdad que só nos lembramos deles uns días antes das eleccións. E isto non debe de seguir así. Por iso, nós tamén lle pedimos a este goberno que de unha vez por todas tome medidas e faga realidade este proxecto ambicioso, porque é verdad, tamén nós somos conscientes da súa dificultade, pero ao mesmo tempo sabemos que é necesario para dar un servicio ao noso rural. Polo tanto, nós xa anunciamos que votaremos a favor desta moción que presentan os compañeiros do BNG, porque senón non só por convencemento, sino tamén porque é un proxecto similar ao que tamén figuraba no noso programa, o Plan Lalín 360,
que contempla un bus circular que conecte os principais centros atractivos de Lalín e un taxi a demanda para chegar ao rural ou urbano para persoas maiores ou con necesidades especiais. En período estival, estas medidas poderían estenderse a puntos turísticos. Nada máis. Moitas gracias. Gracias, Mario. Turno para compromiso. Fala Miguel Medela. Bos días a todos e a todas. Bueno, pois, nós vamos estar a favor da proposta do BNG, xa que era unha proposta tamén que levábamos no noso programa electoral, non? Hai unha concesión por parte da Xunta que temos claro que non chega a todas as partes das parroquias, non? Nin chega a todos os sitios, nin chega a todos os días. O sea que non é suficiente para atender o noso rural, non? Agora que esperamos que o CIS estea pronto en funcionamento, é de urxencia que para a xente do rural teña o servicio tan necesario, que cada día temos máis xente maior e teñen o máis difícil a súa mobilidade ao pueblo para as súas necesidades. Que precisen, por iso, creemos que é necesario e urxente un plan que se faga xa posible. Nada máis. Moitas gracias. Vamos con turno ahora para o portavoz do Goberno, a Abelino Souto, ten a palabra. 10 minutos, Abelino. Co maior dos ánimos e da forma máis tranquila, digo de verdade, primeiro que me chama a atención de que, oiga, se estamos falando de unha rede de autobuses, que nos digan unha e outra vez que temos o rural abandonado, que sempre metemos o mandato do rural. Oiga, queda moito que facer no rural? Sí, sin duda. Pero levamos un investimento histórico neste mandato, estamos facendo un investimento histórico no rural, tanto en pistas como en alcantarillados, e non quero entrar ahora neso, pero, por favor, un pouco de mesura á hora de utilizar as palabras. Tamén dicirlles que, sin dúbida, o que piden vostedes é un servicio bastante complexo, a parte de costoso, e que, ademais, é un servicio que, en certa medida, xa existe. Por eso, este motivo, nós vamos a votar en contra. Neste momento, en Lalín, existen as líneas integradas, que, por certo, que é a modalidade de transporte compartido, que todo hai que dicilo, que o Bloque Nacionalista era bastante reticente de que se foran mesturar os maiores cos nenos, e que demostrou que era un éxito, sin ninguna dúda. Sobre todo, pola gran capilaridade que ten no territorio e que, ademais, permite que, optimizando custos, chegue o autobús a sitios onde antes non chegaba. En concreto, en Lalín hai 57 líneas que cruzan polo noso concello, que son líneas de autobuses compartidos. E máis, podo vos poñer un exemplo. Levamos meses que se estuvo pedindo desde o Ayuntamento, desde o Grupo de Goberno, por exemplo, a línea que chegara a Zobra. Desde o mes de abril, por poñer un exemplo desa línea, ampliouse unha liña de autobuses compartido que vai do Islaxeiro a Lodeirón e que lle dá o servicio, por exemplo, tamén aos veciños da parroquia de Zobra. En concreto, aumentou 4 paradas, por poñer o exemplo dunha ruta, que vai todos os días, de lunes a venres, e que teñen acceso todos os veciños. E, ademais, por exemplo, para o caso dos veciños de Zobra, no tempo non lectivo existe a modalidade que é baixo a demanda, que os veciños están solicitando, neste caso, os de Zobra, e a Xunta é a encargada de facilitarlle ese transporte. Mire se funcionan ben. E, como digo, hai 57 líneas, pero poñerlle este exemplo, que a media de usuarios non escolares que está tendo a línea que ven de Zobra, pois é de 3. Desde o mes de abril, ten unha media de 3 usuarios diarios, de lunes a venres, que veñen para o casco urbano. Como digo, é un servicio que neste momento, aunque seguramente se poidera aumentar esas líneas, pero que se está prestando e que xa ten 57 líneas polo noso territorio e, como lle puxe un exemplo da línea de Zobra que se incrementou fai pouco, pois ten unha boa acollida e está a funcionar. Gracias, Abelino. Turno para Alba Forno. Perdón, turno para Adriana Fernández. Ten a palabra. É que ela é a ponente. Ten a palabra, Adriana. Eu quería quería que levarades esta pregunta para casa e a ver se
Se a pensades e sabedes a resposta, que vos é fácil. Sabedes canto costa o desplazamento desde Bustelos, Cercio ou do Ade a Lalín? Sabedes, tedelo, digo en taxi, por se o sabedes, porque eu entendo que, e agora vou sacar os soldos, cos vosos soldos estratosféricos, é que son moi cansina, Abelino, cos vosos soldos estratosféricos estades un pouquiño descontrolados da vida normal, vale? Pero para unha persona que teña que ir semanalmente, como hai personas que teñen que ir semanalmente ao centro de saúde, coller un taxi e ir e volver á súa aldea cunha pensión non contributiva, que non sei se sabedes canto é unha pensión non contributiva, e imagino que vos daredes conta que supón moito diñeiro a final de mes para esa persoa. Esa persoa non é unha persoa inventada, é a miña veciña, por exemplo. Vale. Outra cousa, que falas de que se comparte a liña de bus escolar, non? Entendo que é esa que se comparte. Vale, nos Porcallos non hai nenos, que fai a miña veciña cando non ven o autobús? Esas son as dúas preguntas, se alguén máis quere contestar. E rematei. Pois moitas gracias, Adriana. Nada. A verdade é que chamarlle estratosférico a Avelino é un pouco O sobrado. soldo. Non, a Avelino non, o soldo. Eu a Avelino quero lle ben. Os outros. O soldo de Avelino chamolle estratosférico. O soldo de Avelino chamolle estratosférico porque o é. Eu... No, bueno, tamén lle chamo estratosférico como persoa, se queredes, pero non, eu non teño nada en contra de Avelino. Eu creo que sodes bastante injustos. Avelino sabedes que ten unha Pero que non é explotación con Avelino ti coñécela a explotación de Avelino, conócela ben, ademais, porque é cliente teu, e, por lo tanto, coñécela ben. Sabes que traballa nas Esperemos vacas. Esperemos acabar o mandato seguindo ser. Pideu a incorporación, e ao pedir a incorporación quedou aquí cunha dedicación que non é nada estratosférica, po que fai, considero eu, Vale, pero eu considero que non é nada estratosférica. É unha consideración vosa, eu non teño ningún problema con eso. Adriana, eu non che quero para nada dar caña, porque eu coincido... Pois non se che nota. Perdón, eu non che quero para nada... Eu non che quero para nada dar caña, porque eu coincido cos postulados do Bloque infinitamente máis que cos do PSOE, porque o PSOE considera unha franquicia de poder e lóxica para os tempos que vivimos. E como unha franquicia de poder, para min non teñen o callo que deben ter para estar en política. Por lo tanto, eu as propostas do PSOE consideran moito máis desaxeitadas que as do Bloque. Os do Bloque, se non fora a parte esa máis religiosa, eu enténdome con eles. A parte religiosa hai que darlle de comer a parte, pero a parte normal do Bloque son do país, e eu tamén me sinto do país, e podemos falar moitas veces o mesmo idioma, sin dúbida ningún. O que non falo o mesmo idioma é co PSOE, eso teño clarísimo. Ben, nós non temos o rural abandonado, Ariana, para nada. Que digas que nós temos un xeito pouco respetuoso de tratar ao rural, nós o rural tratámoslo con cariño, porque, mira, a gran maioría de nós somos do rural, vimos do rural e sentímonos orgullosos do rural. Entón, que a nós se nos diga que non o tratamos con respeto, a min tamén me parece unha sobrada. O que pasa é que non damos feito todo o que queremos, pero cando nos cae na má unha cousa, procuramos, porque no tema de Zobra anduvemos finos, e hoxe Zobra ten o transporte gracias ao goberno de Lalín, que foi o que interactuou ca Xunta e que nos movemos, os concelleiros de Lalín movéronse moi ben para poder facer o que se fixo en Zobra. O gallá se pudera facer noutros sitios e intentarémolo, pero eu creo que foi xusto acusádernos, querernos acusar, como se estuveramos de maus caídas nuns temas que sabes que estamos traballando todo o que podemos. Pola conta que nos ten, e tamén porque consideramos que é a nosa obriga. Ahora, eu non che compro para nada que temos un xeito pouco respetuoso de tratar o rural. Nunca tanto se meteu no rural. Pasa que o rural de Lalín é infinito, é enorme. Eu cando vexo que hai un concello como a Coruña capital, ou como Cambados, que ten 30 km cadrados, que é o que ten a parroquia de Joias ou de Vilatuxe, eu digo, concho, que fácil ten que ser atender ese concello, que seguro que ten outras dificultades, obviamente, pero imaginadevos a nivel de infraestructuras, é que podes ter todo empatenado. Imaginadevos que Lalín tuvera un territorio onde, en vez de 328 km cuadrados, que é o máis grande de Pontevedra, tuvera máis de 300 aldeas, tivéramos, pois, todo concentrado en 30 km cuadrados, podía estar todo empatenado, pero non é o caso, así que bastante facemos e sentímonos moi orgullosos do que facemos para poder darlle calidade de vida ao rural. Son 6 os servicios básicos, Ariana, que debemos ter no rural. 6.
É que non puxen os minutos, pero bueno. Non, que non nos puxen, o deixei o contar atrás de Adriana. Bueno, pois xa corto. Votamos. Nós estamos, Abelino, dixéchelo xa. Ben, nos votamos en contra, pero seguimos tratando o rural ben cos servicios. Faltaría máis. E senón, xa cobraredes vos, dentro de 4 anos xa hai que pasar outra vez. Dentro de 4 anos, Paco, podedes nos reprochar o que fixemos yo que non. Faltan os votos do PSOE. Ahora están todos. Votos emitidos 20, a favor 9, en contra 11, abstencións 0, queda rexeitada por maioría. Vamos co último punto. Rogos e preguntas. Empezamos polo Bloque Nacionalista Galego. Hai algunha non? Por o PSOE? Mario ten a palabra. Mario, a verdade é que hoxe deixácheme pa allá que estás a favor da amnistía, Deixácheme descolocado. Porque era o primeiro socialista que o di claramente. Bueno, oye, ao mellor ainda che dá despois Pedro Sánchez un cargo, Bueno, Mario, ten a a pregunta, sí. O Consello Municipal da Muller foi creado en outubro de 2020, despois de que o Goberno considerara que era imprescindible a existencia dun órgano que articulara a participación da muller no ámbito local. E despois de ver que un órgano tan necesario, cantas veces se reuniu desde a súa creación? Quen eran as persoas que constituían o Consello Municipal da Muller na anterior legislatura? As actas deste órgano son un documento de carácter público onde se poden consultar. O mandato deste Consello rematou cando cesou a Corporación Municipal e, segundo establece o seu regulamento, debería de constituirse no prazo de 3 meses dende o nomeamento ao novo Goberno Municipal. Non temos coñecemento de que isto se producira. Cal é a intención desta corporación? Vai a constituirse de novo o Consello da Muller? No caso da súa constitución, quen serán os novos integrantes? E, por último, contarán nesta ocasión coa Asociación Azos Feministas? Nada máis, eso é todo. Moitas gracias, Mario. Turno para Alba. Eu un segundo solo. Hoxe sí que tiñamos as respostas ás preguntas que fixemos, tanto as do pleno ordinario do mes de agosto, como as que mandamos outro día metemos por rexistro para contestar antes do pleno, pero o certo é que seguimos como sempre. Veñen sin firmar, veñen sin membrete, isto poden meter, non sei, calquer veciño de Lalín por debaixo da porta, e temos que pensar que non nos respondeu alguén da corporación. Pois agora non che digo nada, que a inteligencia artificial este eu falo inglés. Efectivamente. Entón, quen nos responde estas preguntas? Ou vai alguén a firmalas e a poñer o seu nome aquí? A ver, mira, podes decir que lle falta o garabato da firma abaixo, de acordo? Pero estamos xa no Concello, non seremos tan mezquinos para dicirche que non son nosas, ou? Quero dicir que, a ver, en canto que a ti, de aquí do Goberno, che pasan unhas preguntas, respondemos xa nós. Pero eu digo, eu mañá quero facer calquer cousa con unha folla en blanco, con 3 párrafos, e quen me di que calquera de vostedes, que son uns cuantos, di que non é de ninguén. Conforme colgades outras cousas, colgade eso que nós non imos negar o que vos mandamos, non seríamos tan mezquinos de decir que eso non é noso. Pero isto é legal. Ti colga o que queiras. Iso é real. Isto é legal, señor secretario. Isto ten algunha validez? Como legal? Pero legal a que lle chama legal? Isto ten algunha validez contestar unhas preguntas de pleno, que unha corporación contesta unhas preguntas de pleno nunha folla en blanco sin decir que non responde, sin firma e sin nada? É como sempre se fixo nesta casa. Non, como sempre non. A mí dame igual como se fixera fai 7 anos. A mí o que me din é que non se facía así. Pero é que fai 5, 6, 7 anos, a verdade é que me dá exactamente igual. Eu levo 4 anos recibindo así. O que lle dixo a vostede que non se facía así, el facía, Pero é que me dá exactamente igual. Pero a pregunta é se é legal ou... Pero ten validez algunha este documento? Si, muller, como non vai ter? Non negamos a resposta. Pero como vai ter validez un documento? A ver, usted pensa que todos somos tontos? Dame pa aquí esas preguntas. Pois firmeas. Dame pa aquí esas preguntas. Todas. Señor secretario, eu podo lle votar un garabato ou quero lle votar vostede?
Claro, eu non teño nada que ver con este documento. Claro, o máis tonto fai avios aquí. Aí che van. Ten razón que calquera... Vale, van todas firmadas igual, van todas o mesmo. E nós as que respondemos nós, firmámolas nós. Cal é o problema? Faltaría máis. Vale, che así, estás contenta así? Non, eu contenta xa estaba antes. Agora teño que ir polo membrete tamén. E queres que vaya por unha goma, espuma para o sello, perdón. Hombre. Moi ben. Preguntas de compromiso? Non hai? Levantamos a sesión. Moitas gracias.